geometría. Uf, como está esto, mi madriña, Jesús. Como está esto, Jesús? Vasoira miña, fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira, vasoira miña, fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira, vasoira miña, fai moito tempo que non barre la cociña. Pero que susto me diche, rapaz. A ver, hai que limpar isto, mira como está todo. Temos a final de botalle un conto, se da cuarta edición, xa, macaginada. 4 anos, eh? Hai merda aquí de... Non é por ti, pero, perdón. É que mira como puxestes isto, eh? Es que... Cuidadito, eh? Maravilloso. Canta xente participou este ano, eh? A que non adiviñas? 250? Bueno, home, menos. 80?
Pouco menos. 60. Poquinho menos. 55. Casi. 54. ¡Ja! Un aplauso que acertou. 54 persoas participaron de idades comprendidas entre os 46 e os 90 anos. Carai, sí, señor. Dime se non hai contos que contar con 90 anos. Ai, sí, señor. Tremendo. Cantos contos. E logo, a ver se sabes cantos homes participaron. Home. 4 e medio. Ai, carallo. 4. 4 só? Sí, E onde están os restos dos homes? non sei. A verdade, o tendes moi mala memoria ou nós temos moito máis conto que contar. Pode ser, non? Pode ser, sí. Conto que contar ten a nosa seguinte... Isto pasa de galloso Sí, isto. pasa. Galloso fai iso tamén. A quen lle toca? Ai, Esperanza, pensache que te librabas, Esperanza Bugallo de Cerponzóns, co conto Historia de Elisa e Jesús. Claro, non, es que... Hai que ser limpios, Hombre, isto... Como puxestes isto, Dios mío? Me deixaches aquí todo acumula. A ver, Esperanza, vamos pa aquí. Como ves así? Estás cómoda? Ti como na casa, Xa, claro. Ti como frente á boca e despois A ver, ti arrímate pa diante. teño que estar pejada. Non me mires a chuleta, É que me vou mirar pa aí. Me acordo, está moi alto, parece, non? Eu isto... Va, a ver. Eu empezo. Bueno, buenas noches a todos e a todas. Eu vou contar a historia de Elisa, de Jesús e Elisa. Isto é que Elisa foi unha neniña que quedou sin nai aos 3 anos. Bueno, quedou moi pequerchiña, quedou co pai, bueno, seguiu co pai. Logo, como o pai marchou para Buenos Aires, a nena, pois, recolleuna unha tía política. Bueno, esa tía tiña unha tienda da aldea antes, de ultramarinos, que tiña de todo. Entonces a nena, bueno, criouse aí todo o tempo hasta 18 anos, que, bueno, con 18 anos tamén estaba ali coa tía. A Elisa chamáballe mamá tía. Era tía política, pero chamáballe mamá tía. Estaba sin nai, e a nai que reconoceu, Entón, aos 18 anos, Elisa era moi guapa, moi ben feita, guapísima. Non era moi alta, pero moi ben feitiña. Moi guapa. E, bueno, aos 18 anos, aí nesa tienda, pois, viñan homes, viñan mulleres, bueno, ali era unha tienda como hoxe, bueno, unha tienda da aldea. Bueno, ali conoceu o marido, conoceu a parexa, Jesús. Jesús tamén era un moreno, alto, guapo, uns ollos preciosos. Bueno, os dous facían unha parexa moi boa. Bueno, con 18 anos seguiu, entonces, bueno, namoráronse, aos 19 anos e pico casáronse. E viñeron, foron despois a vivir para a casa onde eran seus pais. Bueno, pouquiño tempo, Elisa quedou embarazada. Tuvo o primeiro fillo, que se chamou José. Logo despois, bueno, a vida foi andando, Jesús traballaba, pouco, pero, bueno, algo traballaba, e seguiu pasando o tempo, entonces quedou embarazada do segundo fillo, que nos 18 meses tuvo os 2 fillos. E a segunda foi unha nena que lle puxeron Esperanza. E, bueno, Esperanza era unha nena, bueno, elas están orgullosísimos da parexiña que tiñan, porque, bueno, pero Esperanza era moi chorona. Ela debía ter fame ou, que sei, os alimentos daquela tampouco non eran moi que tal, e ela chorona, e Elisa poñía no peito a
a chupar a teta, pero o leite pouco debía de haber. Bueno, sacaba tal, a media hora volvía a chorar outra vez, e veña, teta pa diante. Bueno, Elisa, pois, bueno, se pasaron uns mesiños, 2 meses, e colleu unha enfermedade do pulmón. Esa enfermedade, pois, bueno, tumbou-na, non? 2 fillos pequeniños, en 18 meses 2 fillos. Bueno, a enfermedade do pulmón colleu-na, pero, bueno, en vez de pasar dela, pois a enfermedade aumentou cada vez a máis, uns putos de, bueno, de sangre, hemorragias e tal. Trataba don Juan Barbolla, e dice, bueno, isto, bueno, meteulle neumas para que cocinaran os pulmóns, parte deles, para que non sangrara. Bueno, don Juan, claro, daquela había que pagar todo iso, que non entraba no seguro. Cartos era verdad, pouco había. Entonces, bueno, puxolle varias neumas e tal, pero a enfermedade non cedeu. Entonces, bueno, don Juan ao final dixo, mira, claro, todo iso era pagando. Don Juan non lle pagaban todo o que lle debían. E ao final dixo, mira, eu aquí non teño nada que facer. Esta enfermedade cada vez vai a peor. E, bueno, como dicindo, isto xa morre desta, non hai outra solución, non? Entonces, esa tía que a criou chamou ao pai, que o pai estaba en Buenos Aires, chamou-na, mandoulle unha carta, e, verdad, escribiulle, e dixo, mira, a tua filla está nesta situación. O pai sempre se acordou dela, pero, bueno, non sabía tanto que era tanta gravedade. A tua filla, o médico xa dá por que non hai nada que facer. Entonces o pai, alá en Buenos Aires, aquí non había tratamento para eso. Alcinaria e tal, pero non había tratamento. Bueno, en Buenos Aires o pai dela, pois conocía ali, bueno, falou cun médico, un tal, bueno, que dixeronlle que había un tratamento moi bo para eso. Pero, bueno, un tubiño de pastillas que se chamaba Remifón valía 800 pesetas, daquela. E traía 30 pastillas, tiña que tomar unha cada día. E, bueno, tomou a primeira, e, bueno, parece que foi un pouquiño non mellorando, pero, bueno, estaba aí. E, bueno, estaba en contacto a tía co pai, e, entonces, había que recibir máis tratamento, porque ese tratamento aquí non o había. Bueno, en total que mandoulle 3 tubos tomou 3 tubos de ese Remifón. Entonces, bueno, iso pagounos o pai alá en Buenos Aires, 800 pesetas cada tubo, cada mes. Entonces, bueno, ela parece que se foi poñendo algo ben, e foi a pagarlle o que lle debía ao médico Barbolla, a don Juan. E logo, cando don Juan a viu, pero pasaban xa 3 meses, non? Cando don Juan a viu, quedou todo asombrado. Dixo, pero, Elisa, pero tú que? Como dicindo, mandeite para casa como para morrer, estás aquí. Dice, bueno, pois sí estou. Dice, vente que te voy a ver. Dice, vente que te voy a ver, te voy a reconocer. No, don Juan, no, porque xa lle debo moito, eu non lle quero deber máis, veño lle a pagar o que lle debo e tal, e tumba. No, non te cobro, pero te voy a ver. Sacoulle unha placa, mirouno por aquela, entonces, sabes, Eres, que estás moi bien. E dice, usted que lle vai dicir a unha maribunda? E dice, no, Elisa, de verdad, estás moi bien. Dice, que tomastes? Bueno, explicoulle, ¿no? Pues tomé Remifón e tal. Dice, pues te hizo moi bien. Mira, ahora eso ya es verdad que non hai quen aguante ese tratamiento tan caro. Ahora salieron unas pastillas que son de pasí, que puedes tomar una de Remifón e outra de pasí, o sea, alternando, que unha por exemplo, se unha era un mes, pero botalle 2 meses, non? Pero de pasí era de aquí xa había aquí. E, bueno, tomouno, pagoulle, e, bueno, foi salindo, non? Entonces,
Ela con eso colleu unha depresión moi grande. E ao coller unha depresión moi grande, pois bloqueou. Entonces, bueno, os fillos queríalle con locura, colleu a esperanza que lle quería con locura, colleuna e tirouna porque a casa de Elisa estaba nun alto, entonces había un camiño polo fondo, entonces tirouna dese valo abaixo e a meniña quedou colgadiña nas silvas. E ao lado había unha fonte e un lavadero, había xente ali a lavar, e, bueno, colleron a meniña, la acuderon, puxeron na escalera, colleron no medio das silvas, e trouxeron Pero ela, cando tirou a nena, xa se retirou. Non quedou a mirar a pela ni nada, a pela estaba loquiña redonda. Para tirar a filla, como estaría? Entonces, trouxeron, bueno, as veciñas colleron a nena do medio das silvas e subiron arriba a casa. Cando subiron arriba a casa, ela estaba sola. Cando subiu arriba a casa, entraron, porque daquela non estaba todo aberto, e tiña o neniño, o máis vello, o neno, o primeiro fillo, tiño no medio das pernas e metendolle o dediño no cu para saber se tiña o huevo. Pobriña, a verdade, a cabeza non lle iba, bueno, despois, gracias a Dios, os nenos non lle pasou nada, e, bueno, levaron ao médico, a un psiquiatra, e quedou internada uns días, non? E despois, cando veu, pois, veu ben, contenta, bueno, daquela maneira, pero veu ben, botou 8 días internada nunha cousa de locos, E, bueno, despois, cos fillos moi ben, despois ben, normal, non? Pero quedou embarazada outra vez do terceiro fillo, quedou embarazada. E, bueno, esa tía dicía, ai, Dios mío, Elisa, este miño non, xa tes dous, miña filla, Jesús, Dios mío, tal. Bueno, mamá tía, que se vai facer ahora? O meniño está aí, é verdad. O meniño estaba embarazada, había que, é verdad. Bueno, naceu o meniño, naceu o terceiro fillo. Entón, o meniño tamén, claro, con estes tratamentos que lle deron a tal, bueno, o meniño, cando naceu, o pobriño estaba moi cativiño, todo era moi desmelloradinho, así, toda era cabeza. E esa tía dixo, ai, miña filla, este miño non che vai ir arriba, é mellor deixarlo morrer, porque isto non vai ir adiante. Ai, tía, non me diga iso, non me faga iso, deixemo vivir, se morre, que se Dios lo quere levar, que o leve, pero non me diga que, bueno, sei que non lle quería cortar a ambigueira, o sea, deixalo desangrar logo. Pero Elisa dixo que non, usted non me faga iso. Logo a outra tamén reconoceuse así un pouco e dice, bueno, deixamos. E, bueno, o meniño, pois, foi adiante, bueno, non morreu, verdad. Seguiu para adiante cos seus achaques. E, bueno, a cousa, pois, foi así. A historia de Elisa e de Jesús. Hoxe, Jesús morreu de 77 anos, Elisa de 74, e o último fillo, o Jesús, puxaron o nombre do pai, con 69 anos. Quedoulle Esperanza, que está viva, e José, que tamén está vivo. E así a historia de Elisa, esa a primeira parte, pero a segunda xa quedará para o final. E así todos. Así foi a historia dese matrimonio de Elisa e de Jesús. Nada máis. Quero felicitalos o fin de ano, a Nochebuena, a todos os presentes e todos. Eu, a verdad, que hoxe encontrome contenta, mas, bueno, estuve bastante tranquila, porque en este ano foi un ano moi feliz para min e máis para a miña familia, moi feliz. E quero demostrarlle a todos o meu contento de estar aquí e falar con todos vos. Fenómeno! O que nos temos que facer esta muller que non ia do escenario, miña nai. A ver, cambia a ajo, muller. A ver, deis aí.
Estamos fatal no Cortello de Pontevedra, mira como temos que usar aquí o material. Es que non hai ni para escurrir, oiches. Ai, demonio. Cambiajo outra vez, veis. Ai, es que... Ao que sí lle vamos a deixar este centro limpo, Xa verás. Bueno, Bueno. parece que este ano se animou xente que outros anos non se animara a contar, verdad? Sí, a verdade é que estamos moi contentos coa xente que participou nos centros e nas parroquias. Por primeira vez conseguimos os 3 sebes. 3. Aplaudimos. Ben, os 3 sebes. Os 3 xeves. Estribela. Hai xente de Estribela aquí, Monte Borreiro. Como se hubiera. Moi ben, moi ben. Centro Sur. Marcón. Carai, como se nota. Tomeza, que tamén hai. Campañó. A xente de Tomeza é máis tímida. O Pío Bora. Vamos, chicas. Estamos ben, estamos ben. Centro Leste. Pouco así, Aplaudidin ya que non se saboso, Mourente Cons. Sí, así, así. Perfecto. Leres. Bueno. Este está... Ponte Sampaio. Tamén aí. Cerponzóns. Aí está. Para. E aquí? É Salcedo? Non temos participación en Salcedo. E iso que teñen sucursal que fomos abaixo a Cabanas, Pero non houve maneira, E a verdade é que o local está ben bonito, Pero nada, É quentiño. É quentiño, estades ben? Teñen aí os da petanca que non veu ningún pa dentro. Nada. Podían traer un feixe de autobuses de xente. Pa arriba, a contar. Pois o ano que ven, autobuses aí, para traer autobuses de xente para contar. O ano que ven, eso escoitámolo tanto, non? Ou O se ano non- que ven, preparo para o ano que ven. Se non vamos á igrexa, a chamar a xente. No. A xente está hai moita daqui no cine. Oi, manche todo. Hola, todo un charco aí. Mi maior. Esto, Dios mío. Que digo, iso que a xente quedou aí no cine, toda. Bueno, pero a nosa convidada de agora podemos dicir que casi de Salcedo. Pero, xa non lo di ela. Ai, que Maravilloso. nerviosa está, mira que xa me ven aí, xa está na porta. Xa está subida. Bueno, pois Pois veña, veña. presentámolo. Vente. Ángeles Jar, co conto historias de hoxe, do Non me- Centro Sur e casi de Salcedo. Que Me lo pise permite. no mollado, Pásame por aí, non me pise no mollado. Ai, ver. chivin. Vamos a poñer ben o micro que Esperanza, deixámola aí. É moito máis alta que a min. No, pero deixámola un pouco incómoda, verdad? Eso que dixo que estaba cómoda. Sí, ela dixo que sí. Botamos outro logo, non? Bueno, pois a miña é a historia de Dolores, Lola para as amigas. E diredes vos, e quen é Dolores? Pois Loliña era unha entrañable muller de 90 anos que eu coñecín na primavera do 2024, é dicir, o ano pasado. Antes donte, sí. E donde a coñecín? Pois nun parque público da nosa cidade, e unha tarde sentada ali nun banco e ollando para todo quen pasaba pola praza. E de cando en vez baixaba a vista como se estivese meditando. Eu reparei nela, estuve mirándoa e vin que de cando en vez tamén miraba o reloxo. Cando ían ser as 7, levantouse e marchou. Volvín ao día seguinte, porque eu adoitaba pasear moito por esa praza. Volvín ao día seguinte e ali estaba Lola sentada no seu banco. Ese día saudeina, dixenlle boa tarde. E contestoume cun medio sorriso e dixenme boa tarde para vostede tamén. Volveu facer a mesma operación. Miraba o reloxo e cando ían ser as 7, levantábase e marchaba. O terceiro día, ali estaba Lola sentada no banco. Ese día xa me acerquei, senteime ao seu carón e atrevínme a preguntarlle o seu nome. E foi aí cando me dixo, chámome Dolores. Daquela aínda non era amiga miña. Falamos, intercambiamos así, pero cousa sin moita importancia porque xa vin que a confianza aínda non era moita. Bueno, falamos, volveu mirar o reloxo e cando ían ser as 7, marchou.
Así, un día tras outro, un día tras outro. Cada vez fomos falando máis e xa pasou de Dolores a Lola. Agora xa era Lola e hasta algunha vez Loliña para min. Bueno, fomos collendo moita confianza e a través dela coñecín a súa vida. Comentoume que tivera unha infancia moi difícil. Xa vos dixen que tiña 90 anos e quedara orfa de pai cando tiña un aniño, é dicir, o pai morrera no 36. Como contaba ela, dicía, bueno, miña nai sempre me dicía que non morreu, que o mataran. A tiros! Como se estuveramos nunha película de vaqueiros. E que dicía mamá? Pois dicía que o mataran, porque el sempre dicía o que pensaba. De feito, a min sempre me dicía, ti podes ter as ideas que queiras, pero nunca as confeses diante da xente, porque hai xente moi mala, e se pensas de distinta maneira, pódente matar como lle pasou a teu pai. Así que caladiña estás mellor. E Lola aprendeu a calar. Nunca levaba a contrario. Bueno, despois casou, enviuvou moi nova e quedou con 3 fillos, 2 nenos e unha neniña, que tivo que sacar adiante, traballando ao xornal e cargando cos meniños en riba, porque daquela tamén xa lle morrera a súa nai. Ela dicía, eu sempre iba con eles, os meus fillos nunca os deixei sós na casa. Bueno, así foime contando historias, e así fun coñecendo eu a Lola. Acercouse o Nadal, levábamos dende a primavera coñecéndonos, acercouse o Nadal, e eu, como vin que Lola sempre estaba na praza de 5 a 7, dixen, onde está a familia de Lola? E disimuladamente fun preguntando como pasaba ela os Nadais. Non contestou. Desviou a pregunta. E pregunteille, non había que ser moi listo para saber que había un xeriátrico ao lado desa praza. Non había que ser moi listo para saber onde vivía. E entón pregunteille, pero logo, Lola, ti onde estás vivindo? E sabedes como lle chamaba ela as residencias xeriátricas? Aparcadoiro de vellos. Dixo, eu, nese aparcadoiro de vellos. E claro, e dixo, e como ves sempre de 5 a 7? Porque eres matemática de 5 a 7. Dixo, porque eso é cando se enche de xente. Hai un barullo aí e eu non aturo o barullo. Non me gusta nada o barullo. Quen atura o barullo cando non tes con quen falar ti, non? Bueno, chegou o día 23 de decembro e apareceu na praza cun sorriso de orella a orella. E eu dixen, ai, Lola, e que tal hoxe? Moi ben. Sabes que hoxe me deron unha noticia. A directora do aparcadoiro díxome que mañán viñanme buscar para pasar a noite boa ca miña familia. E a verdade xa non é por estar ca familia, ca min agora, aos anos que teño, pero é por ver a miña casiña. Estou feliz de volver a miña casiña. Cantos anos levo sen ir alá. Era de Xeve, polas que estades aquí de Xeve. Bueno, pois, eu, toda a tarde, bueno, rimos, salí contentas, contaxoume da súa alegría. E estaba eu desexando que viñera o día 26 para saber como lle fora. Chegou o 26, eu planteime ali as 5 en punto e alá viña Lola. Bueno, aquel día non sorría tanto. Tiña un xesto serio, como era ela. E lle preguntei, que tal? E díxome, vos pensades que iso é ben? Non, entón dixe, pero conta. E comezou a contar. Dixe, bueno, pois mira, o día 24 dixeronme que estivera preparada as 5 en punto, que me ian vir buscar. As 5 en punto xa estaba eu na porta. Agardei hasta as 6. E as 6, por fin, dixeron que saíra, que había un coche esperándome fora. Cando saín, era un taxi. A verdade é que o taxista moi amable, un home educadísimo. Abriu unha porta, axudoume a sentar e dixo, mire, vou na levar alá a Xeve,
que me mandou a súa filla porque ela está ocupada, sabe? Bueno, levou, me fomos, alá chegamos. Chegamos e, cando aparca, dime, bueno, aquí estamos, pode baixar xa. Eu mirei e dixen, ai, vostede está equivocado, esta non é a miña casa. Sí, muller, sí, claro que é, o que pasa é que hai moitos anos que non ven a ela. E dixo, home, sí, pero a miña casa coñezo a ben, ó, esta non é. Sí, muller, sí, que súa filla xa me dou a chave para que lle abrira aquí o portal, porque ela vai tardar un chisquiño en chegar. E díxome que a deixara sentada aí no porche. Porche? Mima. Eu entrei e dixe, este home está equivocado. Eu mirei, aquel era un chalé. O meu muro que era de rebos era un muro de pedra alto, cun portalón. Aquelo non era a miña casa. Pero, cando mirei po lado, vin a casa de María a veciña, tal cual era antes. E dixen, pois ten que ser esta a miña, sí. Bueno, sentoume no porche. E entonces dixen, pois vou mirar o galiñeiro. Marchei ao fondo. Galiñeiro. Unha piscina enorme. E a hortiña onde eu plantaba cebolas, allos, patacas. Aquilo sabíades que había. Un tobogán, un tubo longo de cores, uns aparellos para saltar, todos de plástico de coloríns. E dixen isto. Pero de repente, que alegría! Íanme dar unha sorpresa, tivera un bisnetiño, unha bisnetiña con aqueles xoguetiños ali. Hasta tiñan un estanquiño pequeno para ele. Ai, que alegría, mira canto tempo me agocharon a noticia, Bueno, nesto chega a miña filla, abriu unha porta, queríalle preguntar, pero dixo, non teño tempo, porque temos agora a comida de Nadal cas de yoga, co grupo de yoga da asociación. E non podo faltar, despois xa veño para facer a cea, pero agora non teño tempo de nada. Mire, séntese aquí no sofá que eu lle prendo a televisión. Lola, eso sabía facer ben, mira a televisión. Entón, quedou ali sentada. Pero mirou así a sala, non mirara aínda a casa por dentro, por fora non era dela, pero por dentro tampouco. Mirou a sala, oi, é que había uns berciños así, uns colchonciños todos de viscoelástico, deste, colchóns vos, mullediño, todos polo chan. E dixo, ai, ves, pone ti, pa o bisnetiño ou bisnetiña. Oye, e mira que modernos agora, se os poñen no chan pa que non caian do berce. Teñen razón, así todos polo chan, 4 ou 5, así todos espallados polo salón. Cando mira, ai, unha caixiña, así como unha forniña, unha caixiña, e leu e poñía Luli, 15 de xuño de 2024. E dixo, ai, é unha bisnetiña. Oye, é que detalle, puxeronlle Luli, debe ser de Dolores como a min. Puxeronlle o meu nome. Ai, que contenta quedou. E dixo, isto debe ser para guardar o chupete ou o primeiro dente. Abreuna. Estaba chea de borralla. E dixo, ai, estas están tan ocupadas que nin limpan. Tirou todo o lixo, lavoulle ben a caixiña, pechoulla e deixouna no seu sitio. E dixo, bueno, vou a ir ao fondo, que era onde estaba o cuarto dela, e dixo, vou a ir ao fondo a mirar o meu cuarto, que ao mellor está como eu o deixei. Marchou alá, a porta xa non era a mesma, pero chegou á porta e a porta pechada. E poñía un cartel, unha cousa rara, no disturb. E dixo, isto que carajo é? Que idioma é este? E mirou e dixo, seguramente é o cuarto do bebé. Entón empezou a darlle a manilla da porta. Pam, pam, pam. Non abría. E doulle un pouco máis, tan. E de repente escoitase. Xxx! Saíde dai! Deixádeme en paz! Ai, non era un bebé, era un home. Mima marchou nas puntas dos pés, sentouse no sofá, apagou a televisión e todo, quedou calada. Bueno, chega a filla, xa viña de volta. Bueno, mire, mamá, voulle preparar a cea. Vostede voulle facer un caldiño
porque vostede marisco non pode comer, que lle suba a tensión. Entón, nós ceamos arriba. Non se preocupe que non lle imos facer ruido ningún. Voulle preparar aquí o sofá para que vostede, cando remate de cear, deites aquí e queda tranquila aquí, que ninguén a vai molestar arriba. Non se escoita nada, que está moi ben insonorizada a casa. Comeu o caldiño. E dixo, que vou facer? Xa estaba feita a deitarse cedo, dixo, voume deitar. Deitouse no sofá. Pero vos deitástevos algunha vez nun sofá cama deses? Empezáronse a clavar todos os ferros nas costas. Mi madriña dixo, eu mañán xa non me levanto daqui, si durmo aquí. E mirou pas camiñas viscolásticas. E dixo, bueno, vou xuntar dúas, colleu a manta, deitouse nelas, e dormiu ali toda a noite. Oye, que ben se descansaba, dixo. Descansábase de maravilla. Deitouse ali. Espertou pola mañán cun peso aquí enriba. E dixo, que coño teño aquí? Sabedes que era? Unha cadela. Unha cadela. Toda a noite dormir ao lado dela. Dicíame Lola, que cariñosos son os animais, verdade? Dormira toda a noite ao seu carón, ali pegadiña a ela. Bueno, levantouse e tiña fame, porque a verdade o caldiño da noite xa estaba dixerido. Entón, mirou pola cociña, os outros estaban a dormir, deitáranse tarde, e mirou pola cociña a ver que atopaba. Atopou un cartón de leite e botou o leite nunha taza, pero dixo, vou buscar algo para botarlle, algo de pan, algunha galleta. Abriu unha alacena e topou unha bolsiña. Pero que había ali desas galletas que son, non sei, dixo ela, que bolas duras. Isto debe ser a fibra que toman, estes que toman fibra, eu que sei, estes cereais, non sei. Como non había outra cousa, xa non quedaban moitos, botounos todos. E, que macheiraban, saber tampouco sabía nada ben. Tiña fame e comeu. Lavou a taza e cando estaba lavando a taza, baixa polas escaleiras abaixo, a neta co bebé envoltiño nunha mantiña. E di, por fin vou coñecer a miña bisnetilla. E di a neta, vostede que di? Non viña de bo humor, dormira pouco. E di, que vou dicir? Que me tes que enseñar a netiña? Xa sei que era unha sorpresa, pero xa vin os xogetiños todos que tedes na horta. Xa vin tamén a caixiña que, por certo, tiñala toda sucia. Xa xa baleirei no lixo e xa xa deixei limpiña. E dixo a fi, que é o que está a dicir? Que baleirou? Muller, a caixiña do chupete ou do dente. Meu Deus, o que fixo? Esas eran as cinzas dun cadeliño que me morreu hai uns meses. O que fixo esta muller? A esta muller vaiselle a cabeza. Lola agarrou e dixo, pois eu non noto que se me mova para ningún lado. Bueno, nesto que cos berros baixou a filla. Pero que pasa aquí? Que vai pasar? Que vai pasar? Que esta muller vaiselle a cabeza. Mire, voulle dar de comer aos cans e os vou a levar ao parque, alá xunto ao río. E Lola dixo, ao parque? E logo, tes a horta chea de xoguetiños para eles. E logo, pa que os vas levar ao parque? Esta muller non entende nada, xa dicía eu. Os psicólogos caninos aconsellan que os cans teñen que xuntarse todos os días para socializar. Oye, aquel psicólogo non era como do aparcadoiro, porque o do aparcadoiro non lle debeu nunca dicir de socializar. Bueno, pero eu calei. Xa sabedes o que dicía mamá, calada estás mellor. Calei. E dime a miña filla, mire, dentro dun rato voulle preparar a comida, deixolle aí preparada, porque nós hoxe imos comer fora, a casa de meu irmán. O seu fillo, claro. E imos comer fora. Entonces, para vostede é moito rollo andar para un lado e para outro. Entonces, deixolle aquí a comida preparada e despois coma. Pero mire, non faga ruido, porque onte estropeoulle a grabación a seu neto. Eu? Sí. Estaba grabando un
Lola dicía, un ticotoque ou algo así, un ticotoque, dixo que ganaba cartos con iso, que era o que se dedicaba. E que eu fixera ruido na porta e que lle estropeara a grabación. Calei, de novo, e dixe, mira, non vos quero dar a lata, non vos quero molestar. Vai ser mellor que chamedes agora o taxi, porque total fame non teño. Que chamedes o taxi e volvo de volta para Pontevedra. Oye, non fixo falta que yo dixera 2 veces. En media hora estaba o taxista na porta. Lola volveu e así mo contou a min. Dixen, mira, volvín e iso foi todo. Aquí estou. Isto é un conto, porque foi produto do meu maxín. Un día que me colleron ali no centro sur e que había que contar unha historia e a miña imaginación ponse a voar e voa. Entón, é un conto porque é inventado, pero seguro que a maioría de vós diredes, eu ese conto xa o coñecía. A min ese conto sóname, xa mo contaron algunha vez, verdade que sí? E seguramente coñecedes algunha Lola, algún Manuel, algunha María ou calquera outro nombre que comparten a mesma historia. Seguro. Non hai nenos, porque para os nenos queríalle decir que se non lle gustara o conto, os contos reescríbense, cámbiaselle o desenlace, cámbiaselle o final. E eles, precisamente, son os que teñen a variña máxica para cambiar esta historia. Ai, Bueno, que tal? Vamos ben? se nos gusta. Isto vai quedando limpo, non? Está quedando pues, espectacular. Bueno, quen tivo que pasalo ben foi o xurado, que lle mandamos os vídeos todos para que foran mirando. Sí, a verdade é que sí. E sabes o que fixo o xurado para ver os vídeos? Fixo, apagou o móvil. Apagou o móvil, dixo, vou deixar o móvil aí apagadiño que non me dé a vara. Entón, como vos, non? Non hai ningún móvil na sala encendido. Todo, non? Algún pode telo en vibrador, eso deixámoslo que dá así cousa para sorrir, non hai fallo. Pero iso. O xurado mandamos os vídeos para que os viran mentres chovía. Nun fin de semana pasado, que chovía aí a tope, de feito agradeceron un montón que viran a todo. Bueno, creo que cada ano está a cousa máis difícil, non? Sí, sobre todo, sabes por qué? Porque a xente... A ver, non? Porque a xente, cando vamos a gravar, o primeiro que nos din é o de isto. Ai, non, a mí non me saques, Pero me vas a gravar? Pero isto é pa galega. Non. Non. Isto é pa o xurado que non pode vir con nós, entón mandamos os vídeos. E teño que falar en galego? Pois sí, porque isto é un programa de normalización lingüística, entón, claro que temos que falar en galego. Pero mira que eu non o sei. E logo, aí se me ven os meus fillos, que vergoña. Ajá. Os fillos que sí que están orgullosos, pero moi orgullosos de ver o seu pai aquí representando a Cerponzóns, son os del señor Juan José Esperón, que leva 4 anos con nós, dende a primeira edición, leva 4 finais, a ver se desta vai, bueno. O importante é participar. Que bonito. Non durar moito no conto, lembra, No. Vale, gracias. Este ano poñemos o son, non te preocupes. Non sei que máis dicir. Nada máis. Que está moi suave o Jesuciño. Moitas gracias, te espero Que co tal aí? carneiro de Manolo. Ben. Bueno, boa noite a todos, a todas. Primeiro decir que estou orgulloso de estar aquí e de ser o único home entre tantas mulleres, pero por lo menos gracias ás mulleres podemos estar aquí. Bueno, pois nada, o carneiro. Vou co carneiro. Resulta que era un paisano que, isto fai xa uns cuantos anos, que vivía lá por o lugar do Bravo. E sei que era, chamábase Manolo, sei que era moi bo alambrando viñas. Estaba todos os días facendo traballos para os veciños, porque alambraba moi ben as viñas. E Manolo levaba con el sempre un carneiro. O carneiro era unha pasada de carneiro. Tiña unha cornamenta pero que metía respeto, Gordo, estaba gordo como un alcalde, carajo. E tamén, che vou dicir unha cousa, tiña un alán
que aquela lán daba un gusto que hasta tiñas ganas de facer un abrigo no mes de agosto, porque aquilo era unha maravilla de lán. Bueno, resulta que pasou por ali un día Simón. Simón era un veciño de Vigario, e chegouse xunto a Manolo, dixelle, bo día, Manolo, dixe, que hai, bo día. Dice, mira, que quería comentarche unha cousa, tes aí un carneiro que xa o levo controlando xa fai uns meses, e resulta que vou casar unha filla, e quero comprar un carneiro para invitar a todo o mundo a comer á casa, e que como Deus manda, e que vayan fartos pa casa. Venderme o carneiro? Nin de coña. Dice, Manolo era tacaño, pero tacaño para todo. Dice, o carneiro como da familia, no carneiro non se vende. Coño, hombre, pero a ver, eu douche o que me pidas, que non hai... Que non. Se é outro, o que lle estaba dando Simón, xa iba a comprar tabaco e contando os billetes, pero este que non. Que nada. Dice, bueno, ao final o outro marchou así medio enfurruñado, o Simón pa casa, pensando no carneiro do Manolo, xa non pensaba ni na muller, ni na filla, ni na boda, solamente pensaba no carneiro, naquele carneiro que era bo para o que el quería e que non había maneira de comprarlo a Manolo. Pasou o día así, chegou a noite, daba voltas na cama, Simón pensaba no carneiro. Eran as 3 da mañán, xa unha hora que nin os gatos andaban de parranda, levantouse e foi á casa de Manolo. Chegou e había, claro, estaba a casa de Manolo e ao lado había un alboio que era onde estaba o carneiro. Entonces colleu, mirou por ali unha escaleira, subiuse a escaleira, subiu ao tellado, levaba unha corda, un adival, quedou unhas cuantas tellas e por las ripias empezou a baixar o adival para baixo, xa con un lazo, enganchou un cornos daqueles que ten o carneiro, enganchou no ben, e empezou a tirar, pesaba máis con santo con palio, o dichoso carneiro. Tira para arriba, pero cando chegou arriba, o carneiro era tan gordo que polas ripias non pasaba. E non pasaba nin para arriba nin para baixo. E o carneiro estaba ali enganchado. E o Simón xa non sabía que facer. E el tira para arriba, e o carneiro que nada. Bueno, o carneiro non se enteraba de nada, O carneiro estaba dormido, debía de estar soñando en uns pastos verdes, en ovellas suecas, que o carneiro estaba dormido. E, bueno, que ao final tuvo que meterlle o pé, empuxalo para baixo, e tirar para baixo, porque non había maneira. Volveno a deixar onde estaba e o carneiro seguiu a dormir. Vaite que Simón marchou para a casa. O outro día tiña o corpo e a mente desfeita, porque empezou a pensar e dicir, pero eu tamén, desde o que quería facer onte, mira que roubarlle o carneiro a Manolo, eu como estaría tan loco para pensar neso, non entendo, que eu non sei que facer. Facía como se botaba agua bendita pola cabeza. Eu teño que ir a xunto Don Jesús. Don Jesús era o cura que había ali na parroquia daquela época, xa era máis vello que as campanas de San Vicente. Chegou xunto dele e dice, buenos días, Don Jesús. Dice, hombre, Simón, canto tempo, ti? A que andas por aquí? Dice, mira, que quero confesarme. Como? Sí, que necesito confesarme. Pero ti, Simón, si, cando fixeche a comunión, nin viñache ti a confesarte, ves a túa edad agora, aquí a confesarte, que algo malo fixeche, Eu quero confesarme. Bueno, hombre, pasa. Entonces meteuse o cura no confesionario, e Manolo, claro, diante da porta do confesionario, arrodillaus ali, empezou a contarlle. Mira, que o Manolo ten un carneiro, que se me casa a filla, que se o carneiro é unha boa peza para dar de comer á xente, que o outro que non mo vende, que de noites fun ao albollo, que se tira do carneiro, pero, bueno, ao final, eu non pude encoller o carneiro quedou no seu sitio, e marchei para casa. Eu non sei se iso é pecado ou non é pecado. Claro que é pecado, hombre, claro que é pecado. Só a intención basta xa para ser pecado, Simón. Bueno, perdone usted, é que teño que facer. Tes cartos aí? Non teño cartos. Pois vaite á casa e traeme un peso de plata e mentre vas á casa e volves, 20 Padre Nostros. Dice, bueno, pois ela marchou. Padre Noso que está no ceo, e carallo, xa non sei cantos levo. Bueno, cantos máis sean, mellor supoño que me perdonará antes. Colleu os cartos,
e volveu. Pero ao volver, en vez de poñerse de frente, puxose por un lateral. Sabedes que nos confesionarios hai uns laterales, bueno, supoño que os sabedes porque os confesades todos os días. Digo eu. Hai uns laterales que ten uns buraquiños que por ali é onde falas co cura, pero non o ves, non? Entonces, colleu o peso de prata e empezou a meterlle o peso de prata. E, Don Jesús, mira, aquí o ten. E metíalle por o boquiño o peso de prata, pero claro, non había maneira de que pasara. E o cura desde dentro sí miraba que lle quería meter a moneda e metíalle os dedos, bueno, tiña o cura metíalle as uñas, que tiñan unhas uñas máis longas que aqueles días de Vernes e Jueves Santo cando non se comía carne. Sacaba as uñas para un lado, para outro, doblaba. Non había maneira de que collerlle o preso de plata e vai o Don Jesús que xa estaba fora de si, dixolle: Simón, dame o peso de plata por a porta, hombre, dame o peso de plata por a porta. E Simón, sin despeinarse, díxolle: pola porta, señor cura. Home, pola porta tamén sacaba eu, carneiro. Bo Nadal a todos. Ai, Oh, é a Va. xente. sí. Se marcharon. Todos. Da volta. Ostras. Me cago en Dios. Aí non estamos chevos. Isto do directo. Oi! Está ben, Sí. Incluso hai caras coñecidas. Sí, sí. Mira como se ríen. Deben de estar pasando ben. A ver, non sei, ti fai algo, a ver. Que caña. Busca a ver se atopas alguén. Ostras. Ei, mira Liliana. Liliana, hola. É Marisol. Onde estaba que non a vira? Canto lle Mima. tengo que agradecer, que lle temos que agradecer a estas mulleres, Interrompemos as clases todas. Son as profes de memoria das parroquias. Ah, ben introducido. As nosas millores cómplices. Sí, sí, sí. Porque cando entramos a xente mira así, estes quen son? É como agarraban o lápiz. Sí, sí, sí. É como non miraban pa nós así. E elas facéndolle así, veña, contádelle un conto que non van a marchar en Baleiro. A verdade é que mira que lles dimos a lata, Sí, Eu creo que hai que agradecerlo. agradecemoslo. Sí. Estaría Por ben. favor, subide con nós, Liliana e Marisol. Mirade que o escenario grande, precisamos a vosa Sí, a que sí? Sin vergonza, Que veña. veñan, que veñan, que veñan. Había dúas máis, pero deberon de esquecerse de vir. As Seguro. profes de memoria se esqueceron. Eu sei moito diso. Aí están elas, está Mira, dicindo. mira, Mira, coas así, alumnas. así con esas caras era cando vos decían, veña, conta algo igual. Que vou contar eu aquí? Como grandes cómplices nosas, volvemos a agradecerlles eso, por interrumpir as clases, unha maravilla. Entón, ahora sí que vos vamos a dar lata de verdade. A Zofaifa, por favor. Aquí tendes unhas latiñas para ti. E outras latiñas para ti. Nada, moitas grazas a vos, sempre, de verdade. Epa, no, que ben volvemos, Avisamos, É unha amenaza. Bueno, Ahora póñome a cantar aquí, onde vas? Bustamante? Casi que non, non? No, millón. No. Bueno, Ai, canta xente... Ahora vamos a facer unha enquisa. sí, sí, sí. Canta xente que está... Isto é cómodo que nin yola, Xa te digo, incluso moves así. Canta xente que estades aquí, vistes o vídeo de promoción de Bótalle un conto. No que saímos tirando así, comendo pipas. Levantade ben así. Ui. Tan pouquiña xente? Bueno. Non, non pode ser. Pois hai que ver que no Instagram do Concello salió moitas veces, Sí. Vale, vale. O Instagram do Concello, na Galega de 9 a 9:30. Non o viron ali? É que o telexornal... Isto non o puseron, entón. Canta xente pensou que tirábamos as cascas ao chan. Ti. Como? Es que non pode ser. Non mo podo creer. Nun saco como este, tiramos as pipas que comemos? Comemos? A ver si comemos. Que comemos facendo as tres tomas falsas. Verdade, José? 3, En 3 tomas que saiu. Eso Un saco como este, evidentemente este non. Non, eso Porque non. guardar as pipas tanto tempo... E non sabedes o que é? Pensar no texto. Comer a pipa.
tirar e que acertar. Sabe? Isto é categoría, Entón, e que fale un e fale outra. E donde Eso cae- era complicadísimo. Donde caeron todos? Na bolsa. Porque somos... Moi responsáveis. Sí, podes. É que xa quedábamos aí un pouco... Home. Bueno, E co motivo do vídeo... con motivo do vídeo, a nosa seguinte finalista, tamén con moito cariño, nos puxo un apodo. Que comen as cacatúas? Pipas. Pois nos chamou cacatúas con todo o agarimo do mundo, A por nos. comer as pipas. Es E que... tamén dixo que nos falamos moito. Non sei por qué. Nin idea. Non. Entón, vamos a deixar que faler un pouco, eso, convidámosla a subir ao escenario, a Felicitas de la Iglesia, do Pío Bora, co conto... Que conto, Felicitas? Ah, Prometes? promesa. Aí está. Pois mira, vamos a colocarche ben o micro. Epa, que se marcho a trile e perdedes piso fío. Que tal, si estás cómoda? Eu creo que sí. Sí? Pois ala, Escoítanme, non? adiante. Buenas tardes a todos. Pois mira, a promesa parece un culebrón americano, pero non é. É unha historia basada na miña niñez, de cando era pequena, que acórdame moito. Resulta que esos son de Bora, pero eu era contraria aos nenos daquela época, porque nós en Bora, cando íbamos a Pontevedra, non decíamos vamos a Pontevedra, somos do mesmo ayuntamiento, entonces decíamos vamos á vila. Entón digo que éramos ao revés do resto, porque os nenos da vila, cando viñan as vacacións no verano, viñan pa a aldea para recuperar forzas e para descansar. E eu ao revés, íbame pa a vila. Levábame meus padriños. Meus padriños tuveron 16 afillados. Entre eles, miña nai, a máis o meu irmán maior. Xa non contaban de ter máis, pero de repente aparecín eu e dixo, bueno, pois, outro máis non pasa nada, a 17. Entón xa eran maiores, cando me bautizaron a min xa eran moi maiores. Entón el jubilouse, e como se aburría, pois nas vacacións que tiña eu do colegio, levábame para onde eles. Tiña unhas rutinas moi establecidas. O sea, el tiña as costumbres, a mañán, levantábase temprano, duchábase, aseábase, afeitábase, e pois íbamos todos os días, menos o domingo que estaba cerrado, todos os días íbamos, eles vivían na calle Figueroa, e subíamos na Plaza da Estrella, xusto na esquina, había unha barbería, que agora, daquela era barbería, pero agora é a casa do arquitecto César Portela. Ao lado estaba a contribución, que aí é onde iba meu pai a pagar os recibos da contribución, bueno, a contribución non, a sindical. Aí pagaban os recibos da contribución, a máis aos recibos da agraria, de miña nai, para cando o día de mañán cobrara a pensión. Pero non, nós íbamos á barbería que había na esquina. E ali meu padriño todos os días miraba, lía o periódico, o Diario Pontevedra e a Voz de Galicia. E eu, había cómics, que daquela empecé a descubrir o mundo dos tebeos, que tebeos era unha dos cómics que había, pero puxose o nombre, como por exemplo as rosquillas estas que teñen un burato no medio, que son glaseadas, que todo o mundo lle chama donos, e non son donos, hai nos tamén de pan rico, hai nos de marcas blancas, os pañuelos de papel tamén lle chamamos clines e hai nos de moitas marcas, pois aí tamén os tebeos cubría todos, cubría Mortadelo e Filamón, Zipizape, 13 Rúe del Percebe, aí metínme no mundo dos cómics e encantábanme, eu lía, bueno... Esa era a rutina que tiñamos a mañán. Despois, ao salir da barbería, íbamos a dar un paseíto, e, pois, o mellor, a tomar un viño ao Rianxo. Eu non, eu tomaba unha mirinda. Pero o meu padriño íbamos ao Rianxo, ou íbamos aos Rejas, ou a Maristas, bueno, recorríamos por ali un pouquiño, ás 2 da tarde chegábamos a casa e era sagrado, comer. Encendía a radio meu pai, ou Jesús meu pai, meu padriño, e aquelo un silencio sepulcral, non se podía falar nada porque había que escoitar as noticias de Radio Nacional. E hasta as 3 da tarde estábamos escoitando as noticias. Acabábanse as noticias, encendía a televisión e aí mirabas o parte das 3 a máis o tempo. E ás 4 era libre elección, ou ler un pouquiño, ou dormir a sesta, ou tal, e ás 6 marchábamos sempre a pasear. Sempre por todo o Pontevedra. Unhas veces íbamos ao Parque das Palmeras, ali había monas, había pavos reales, había aquel lago tan bonito, aquel estanque con patos, e tiñan a casiña no medio co puente, bueno, era... Outras veces levábame no trol a Marín, que a mí encantaba ir na parte de arriba. Bueno, dábamos paseo por todos os lados, menos o jueves.
O jueves pola tarde había que ir ao hogar do pensionista, porque ali el poñíase a ler a prensa internacional, como dicía el, o sea, o mundo, o país. Eu ali aburríame un montón, as cousas como son, porque ali, como era de pensionista, non había tebeos. Eran todas de revistas de ola, de semana, lecturas, de 10 minutos, e aí todo puñía sempre o mismo. Ou que Lola Flores marchaba de gira por América, ou que Carmen Sevilla comprara unhas ovellas para a finca que tiña en Extremadura, ou sempre algunha... E chegou un momento que un día dixenlle, mire, padriño, eu non vou ir máis con usted ao hogar do pensionista. Pero por que, muller? No, porque non me gusta, vou quedar coa madriña aquí na casa, prefiero verla coser a ela que ir con usted, porque eu ali aburrome, non hai tebeos, non hai nada, eu que fajo ali? Eu non vou, eu quedo na casa. Díxome, tranquila, rapaza, tranquila. Vente comigo que vamos a ter solución. Efectivamente, chegamos salimos, e en vez de coller para a Michelena, como íbamos sempre, para ir a Alameda, que era onde estaba o hogar dos pensionistas, metémonos por os soportales, para baixo. E frente mesmo aos calzados Felipe, que era aí era onde compraba a miña nai sempre as botas para min. As botas de calzados Gorila. Eran unhas botas buenísimas, eu andaba a pedradas con elas a ver se me rompían, en todo o inverno non daba rotos. E diredes para que quería que romperan. Pois era porque na caixa viña unha pelota de goma verde, cun dibuixo en relieve tamén do gorila, do mono. Aquelo saltaba que como te descuidaras, bueno, chegaba ao cielo. Tamén pouco me duraban, porque cando chegaba a casa, meus irmáns xa me acollían para xogar eles cos amigos ao frontón, e se lle caían na terra ainda topaban, pero como lle caíran na erva, xa non lle aparecían todo, xa tiñan que olvidarse dela. E, bueno, non fomos a Felipe nem nada. Había un quiosco enfrente mesmo. Ao lado, acordarame sempre, porque eso aí tiño grabado, estaba Luis o limpiabotas, que era o típico dali, había un señor cunha silla de playa máis unha mesa, que vendía almendras garrapiñadas, que cheiraban, estaban riquísimas, mazáns caramelizadas e coco, trociños de coco. Estaba duro como o demonio, pero aquel coco sabía de maravilla. Pero non fomos aí, fomos ao quiosco. Chegamos ali, meu padriño todo educado. Buenas tardes, señorita, mire, quería aquí un cómic para esta niña. Pois sí, unha cousa que me decían sempre na casa era: coa xente que non conoces, na escuela e co cura, hai que falar sempre como Dios manda, en castellano. Eu dinlle un montón de voltas ao catecismo, mirei por todos os lados, hasta o puxen do revés, e nunca mirei ningún mandamiento que dixera que Dios que hablarás en castellano como Dios manda. Nunca o descubrín por ningún lado, non sei onde estaba porque eu non o mirei. Hasta no forro mirei de todo e nunca topei ese mandamiento. Pero bueno, dixo, mire, esta niña que quere un cómic tal, efectivamente, bueno, cando me comprei o cómic xa marchei toda contenta para o hogar, porque aí xa foi a miña ilusión, o primer cómic que tiña propio meu. E así foi comprando moitos máis. Cheguei a ter unha colección tremenda. Pero unha mañán que miña madriña debeuse levantar así media cruzada, vai e dille, Pepe, isto non pode seguir así. Estuve mirando hoxe estes tebeos todos que ten aquí a nena, este é un derroche. A 15 pesetas cada tebeo. É total, porque 4 papeles aquí que son, e gastar e ti igual, con esas novelas que tes aí de Estefanía Marcial La Fuente, que tamén, total, todas terminan igual, porque aí morren todos os vaqueros, morren todos os indios, morre toda a caballería, só queda o protagonista máis a novia, e hai un dineral. Prométeme, por favor, prométeme que non me vas a gastar un peso máis en libros. Ai, pero felicitas, que a rapaza justenlle. Nada, que traia os libros da escuela, que os repase, que así cando vai en setiembre ao colegio, sabe máis. Eu, Dios mío, quería morrer. Empecé a chorar, porque claro, acabábase a ilusión de vivir. Eu xa non quería vivir máis. Se non me iba a ter cuentos, para que iba a vivir? Pero meu padriño mirou para min e chiscou un ollo e dixolle ela, tranquila, tranquila, muller, tranquila, prométoche que non vou gastar un peso máis en comprar ningún tebeo ni ninguna novela. Daqui para diante non compro nada máis. Pero xa non, tiña un desgusto comigo. Pero ás 6 da tarde, cando tocaba a hora do paseo, dime, a rapaza, collei uns tebeos, 5 ou 6 tebeos, vente comigo. El colleu tamén un montón de novelas, envolveunos nunha folla de periódico, puxolle unha goma cruzada para que non se soltara, meteunos debaixo do brazo e aí marchamos os dous todos. Eu, na miña cabeciña, dixen, este seguramente nos vamos a fugar da casa. Hasta que non lle pase o cabreo a miña madriña, vamos a fugarnos, vamos a marchar por aí a algún sitio e levamos os libros para non aburrirnos. E dixo,
como mirei que íbamos pola Michelena va adiante, dixo, seguramente vamos para o hogar provincia, para o hogar dos pensionistas, vámonos esconder ali. Pero non, ao chegar á altura do ayuntamiento, en vez de seguir para a Alameda, doblamos para atrás, e enfrente mesmo as ruínas de Santo Domingo, había unha librería. Chegamos ali, vamos para o mostrador, e dille meu padriño, buenas tardes, mire, esta niña que quería cambiar estos cuentos aquí. Vai o señor, debaixo do mostrador, sacou un feixe de cómics por un lado e outro feixe polo outro. Nestes daqui estaban todos vellos que non había por onde collelos. Ou estaban desgrapados, ou lle faltaban as últimas follas. Algúns tiñan manchas dos bocadillos de chorizo, dos bocadillos de nocilla. Pero depois, para o outro lado, aí dixo, estes son a peseta. E estes 5 pesetas. Os do outro lado das 5 pesetas estaban noviños casi de todo, impecables. Estaban como os meus. Líanos, pero tiñanos, meu padriño todo serio, dime, mira, niña, coge destes que están nuevos. Efectivamente, collín 6 libros por 15 pesetas. Xusto que valía un cómic, comprei 6. Eu toda contenta, dixo, mi madre, aquí salgo ganando. Cos mesmos 15 pesetas, e meu padriño fixo igual coas novelas tamén. Cambiou as novelas por outras 6. E aí foi onde cumpleu a promesa el. Nunca máis volveu a gastar cartos en comprar cómics. Cambiábos e xa estaba. E foi o que compreu. Vale. Felices fiestas a todos. Vado. Mima, pois son máis cantas. La, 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 la. Parecemos o trancanillo novo que tengo o Concello de responsables, mira, vai. Casi vai igual. Acojonamos aos finalistas que xa nos poñen de pé. No. Ahora nos toca a nós. Ahora nós. O sea, non pasades aquí suficiente tempo vos, que agora queremos nós. Medio minuto. A ver. Estás ben? Non te movas moito, Eu sí. Montes non cae abaixo. Ai, que a gusto. Estamos como en familia. En familia total, E tan en familia estamos que temos que agradecer aos cámaras que nos acompañaron os 15 días de grabacións polas parroquias e os centros sociais. Juan, José e Víctor, a nosa nova fichase. Que bon sono. E tamén temos que agradecer, Porque nos aumentou a familia. hoxe, para a final, o equipo aumentou. Temos aí a 2 rapazas que están botando unha man para que todo isto saia de maravilla. Noa e máis Helena. Outro aplauso para elas. Non fagas iso que cae moito Cae polvo, non? Cae polvo, sí. En vez de limpar estou manchando. Non pasa nada. E mira que está bonito, Ya que non participaron, pero... Voulle poner o precinto logo. Bueno, aí está, mellor. Nada. Pa o polvo, mellor que o precinto, sí. Aí. Son os nervios do directo. Pilláchelo ti, Como se nota a idade, carai. Es que... Bueno, en familia seguimos porque temos a casualidade de que a nosa seguinte participante ten o mesmo apelido que a anterior. Iso é moi de Bora, non? Iso é moi de Bora, chamarse así igual. De feito, eu estou pensando agora, cando chegue o Nadal, que das dúas vai contar máis contos na noite de fin de ano. Non sei. Moi Pois ben. mira, se está autopresentando. Pois sabémolo ahora, no momento que subas aquí, Rosa de la Iglesia do Pío Bora co conto de Pepiño. vais a do trancanillo. veña. Maravilloso. A única que fixo, que Así me gusta que non nos pise lo mollado, Buenas tardes. A ver, aquí que tal? Bueno, Mira, aquí como jalloso. ai, pero Galloso sabio facer mellor que Bueno, leva toda a vida tamén. Claro, eu é o primeiro ano que vou a participar. Non sei como vai a salir. Eu vou a tratar de facer o mellor posible. Bueno, este é o conto de Pepiño, que desde pequeno el tiña un secreto. Só lo sabían seus pais. Os pais, mentres vivían seus pais, el sempre tiña a quen contar as súas cousas que lle estaban a pasar. Decíanlle, Pepiño, ti conta o teu conto aos veciños para que o día que nos faltemos os veciños te poidan axudar. Pero pasaron os anos, Pepiño nunca se atreveu a contar. Onte, cando faltaron seus pais,
se me poño nerviosa. Cando faltaron os seus pais, pasaban o tempo e todos con eles estaban a meter. E dicían, os amigos, non quixo nada, non tiña a quen contarlle o que ele estaba pasando. Era un secreto, e non quería contar. Entonces dicían os veciños, decían os amigos, pero que xe pasa, Pepiño? Non me pasa nada, pero ele non sabía a quen yo vou a contar, se eu non podo, en eles non quero confiar, porque me están meténdose sempre comigo, e se superan a verdad, Bueno, onte chegou un momento que todos os amigos se casaban, tiñan fillos, e ele non se podía casar. E entón todos lle daban consellos, e dicían, cásate, Pepiño, ten os teus fillos, para que o día de mañán te cuiden, porque estás soliño. Como non tiña nin tíos, nin primos, nin amigos, porque chegou un momento que dixo, pois teño que marchar, teño tantos cartos que non sei que vou facer con eles, e vou a viaxar, vou conocer o mundo inteiro, e así, a ver se encontro a alguén que me poida aconsellar. Primeiro viaxou por Galicia, chamábanlle Pepiño. Despois xa foi máis alá, pasou a fronteira, e despois xa era o galego. E isto non é Pepiño, xa é o galego. Pero tuvo que marchar do pueblo porque as mozas solteiras que tiñan fillos, a elas as culpas lle estaban a botar, decían, son os fillos de Pepiño, el marcha, deixas quedar, só las deixa quedar. Decían, se superan a verdad, pero se superan a verdad, non saben o daño que me están facendo. E, bueno, cada día marchaba máis lexos, viaxaba, uns días, unhas veces en avión, outras veces en barco. Bueno, as mozas xa estaban a esperar, decía, pero cousa máis rara, se non sabe nadie que eu viña aquí, xa me están a esperar. Pai Pepiño, e dixo, pois isto non pode ser, eu teño que volver. Cada ano volvía á súa aldea, quería visitar, se era no mes de julio, porque eran as festas, quería velos a oír os caeteiros, as bandas de música, as orquestas, el quería no medio de todos andar. Marchaba outra vez, pasaban as festas, volvía a marchar. E chegaba a Nochebuena, viña outra vez a pasar as festas de Nochebuena, e marchaba o día de Ano Novo. Xa non quería estar máis tempo porque máis fillos lle estaban a salir. E dicía, pero, como me salen, eu non podo dicir o que me pasa, porque se o superan, xa sabían que non son fillos meus. Bueno, onte pola noite, onte a noitiña, adelantou o viaxe, en vez de vir o día de Nochebuena, veu antes, chegou onte pola noitiña, e me ven un veciño e me dice, chegou Pepiño, adelantouse porque está moi maliño, agora xa é moi maior, e dicía, está moi maliño, e dixo que a súa terra quería vir a morrer donde morreron, donde el naceu e donde morreron os seus pais. Bueno, díxome, eu teño un secreto, mire, mandoume a min chamar, porque non sabía en quen confiar. Sabía que eu nunca contei un conto, nin digo mentiras. Entonces dixo, pois ela é a tal. Dixenlle, ai, en que lío me mete Pepiño, porque eu sabe que eu nunca contei un conto, e en ver como eu vou contar o seu, se eu non... Di, mira, ti non dixas mentiras, porque as mentiras e os contos sempre van collidos da man. Se un aumenta un dedo, o outro xa aumenta a man. Ti sempre debas dicir o que eu che contei. Di a verdad. Ti di a verdad. Bueno, e di, mire, eu teño o meu secreto é que eu desde pequeno sabe que me están dicindo que teño moitos fillos. Eu estou non pasando moi mal. Teño moitos cartos, pero non podo comprar o que eu máis quería nesta vida, non o podo comprar. Non hai diñeiros, porque o que a mí me pasa é que eu non podo ter fillos. Eu quería ter unha muller sola, ter fillos, poderme casar. Iso non podía ser.
Por eso, cos fillos que din que son meus, non. Porque eu nacín sin aguillón e non nos podo picar. As mulleres nos podo picar. Por iso tuven que quedar solteiro e agora que busquen esos rapaces e esas rapaces que busquen a seu pai, que sabrán que a eles se van a parecer ou, se non aos fillos deles, que son seus irmáns. A ver se non me entenden. Se non se parecían ao pai, parecíanse, pero que busquen. Eu dame pena polos esos rapaces que van a pasar moi mal, porque pensan que eles sempre creían que eu era verdadeiramente o seu pai. E iso non pode, iso é mentira. Porque eu o que quería era ter unha muller sola, non engañar, ter fillos, poderme casar e non solteiro quedar. Xa está. É a primeira vez, a próxima, a ver se me sale mellor. Esta muller, non a vistes por aí? Marchou. E ti onde ves? Ir a buscar o bocata. A ver, xa levamos aquí un rato, Ah, bueno, vale. Oye, Demetrio, que xa trae o bocata, non vayas a buscarmo. Que riquiño, marchou a buscarlo. Viches? Bueno, entón descansamos un pouco, non? Podemos? Home, o mellor pajaba o concello. Ostras, carai. Íbanos a invitar ou algo. Que foi a de Paco? Esta para ti. É o bocata. Vaya por Dios. No, a ver, tens que cuidarte, neno. Ai, carai. Por que queredes que sigamos? Boa, teño unha fame negra, Ah, pero non é atrezo. Non é atrezo, non se come. É chourizo, non é atrezo. Atrezo non me gusta. Oh! Que traga, fillo. Agua teño eu. Viña vas a fojar ou algo. Bueno, sabes o que máis me gusta de botellón Non corto? sei, pero que presión, vou deixalo, Oh. Non, home, non. Deixade a comer. Ah, Agua. Mandoume o médico, dixo, ti agua sola. Como non dilo- chove. É vegano dese, non toma animais, talle cousa. Sabedes o que máis me gusta de botellón conto? Que yo me quejo. Sí, non? Ahora sí. O que máis me gusta, aparte de estar coa xente, mira na Yara como se ríe. Non me fagas rir, mollariña, ti tamén, Dios. O que máis me gusta, aparte de estar coa xente tamén, é usar o galego. Concha xa ven ponda nós. Concha... Están os baños. Os baños estaban por ali, mulleriña. Isto directo me encanta. Sí. Isto, tal cual, pasa ya Pasa galloso. dentro. Van ao escenario, suben de que? Rei de que vende metro. Ja, ja, ja. Madre mía, que pasada. Más. Ahora. Perdiste o chiste de metro. Que foi buenísimo. Moi ben, equipo, moi ben. Este público que temos maravilloso. E os baños onde están? Os baños ali, home, non ves? Por si alguén non o sabe, vale? Saindo por aí, tía nai tamén ha de querer ir. Non se va a ser nada como con infantil, educación infantil. A ver, os nenos... Tu nai quere ir con ela, podes ir con ela. Podemos falar aquí un rato grande que tienes a última, non hai fallo. Entón, dicíamos que unha das cousas... Vai preguntarte se vai ou vai. Bueno, ahora mismo somos Galloso e Trixa. Xa te digo. A ver, Trixa, No, que eu non dicimos? teño triso ninguna. Non tes Podemos triso, estar bueno. aquí todo o que querades. Xa Non. cenache, claro. Estamos, non fai falta. Seguimos. Hai que hai o móvil por andar con el. A ver, Nora. O polo do, deixo a porta ni a sanidade. Veña, ai, el luar. Es que... Bueno, Loare da Galega, isto é máis... sí, vale, perfecto. Un mes antes. Ti A non nós sabes con- o que levamos A nós nós. con que participedes... Xa está. Bueno, pois vos dicía que aparte de estar coa xente, que é maravilloso, tamén o que nos gusta é que se use o idioma, o galego, non? Como se fala, como coidamos, así. Esas son as respostas que non nos gustan tanto, porque o importante é usalo, entendernos. E sabedes que moitas veces vos decimos que o que queremos é conservar o que vos nos contades. E o que vos sabedes, sabédelo co voso idioma, coa vosa lingua, coa nosa, da forma que se falaba antes. E o que non sabedes é todo o que aprendemos nós con vos. Canto aprendemos,
Por exemplo, eu non sabía que podía empregar un traxe de ibuprofeno para ir á auga e non ter frío. Sí. E aprendi outra cousa importantísima tamén. Unha vez, estaba un cura e vei chegar ali de lonxe unha feligres. Non senta porque van a pensar que eras ti. Vei chegar, por ese acaso, ali de lonxe unha feligres que ven camiñando lentamente e vai o cura e di: ai, ven esa coa súa pachocha. Pachorra, padre, pachorra. Ai, es que fundime. Igual que a xente que di que vai a ver a orquesta filantrópica. E como se chama o que escribiu o Lazarillo? Unánimo! Chámase Unánimo. Es que aí... É como se chama unha persoa que sabe moitos idiomas. Filantrópico. Poligonero. Ah. Sí. Mira que somos polipatéticos, eh? Es que... E ti sabes o que a mirada xenital? No. Porque ti... Ah, esa parte, esa. Porque ti és moi novo. A mirada xenital é cando chega o momento que ti pos aquí abaixo o móvil porque xa non se dá nin o brazo nin a vista. Esa é a mirada xenital, vas así? Xa aprendín todo. Díxelo. Boa vista tivo a nosa finalista para escoller a nosa seguinte finalista para escoller o conto. Pero moi boa, Vou a subir para preparar o micro. Veña, perfecto. Con todos vos... Chegaches a di ahora. Cheguei, sí. Porque es que esa parte non me aprendín. É que nos despistamos co directo. Porque teño moi mala neurona. Josefa Justo Veiga de Marcón, co conto Josefa. A Bacaloura. Opa! Josefa, mira, baitisoa, Baitisoa porque non me precisas para nada. Deixa aquí o bocata pa salida. Veña, pa ti, filliña. Mira, sabes o que dirían na galega que lles encanta dicir o de récord de audiencia? Pois, Josefa, récord de audiencia, Toda a parroquia aquí contigo. Estoy moi agradecido. Hombre, por favor. A ver, vamos a poñer o micro cómodo. Pa diante, como jalloso aquí. Sí. Un poquinho máis diante. A ver. A ver, non mordas, No, morder non vou morder. Téñeme que perdonar todos, pero estou tan nerviosa que xa non sei ni o que dicir. Porque isto é unha cousa que... unha trastada que fixen eu xa hai moitos anos, 60 e tantos. Tiño 80 e tendría por aí 15, se os tiño. E nós, daquela, éramos... salíamos moitos en pandilla, pero éramos todos os que vían no lugar. E para vir coller o autobús tiñamos que andar 2 kilómetros casi. E o viñamos coller onde temos a casa parroquial. E eu, baixando polo monte abaixo, eu sempre anduve sempre no monte porque tiñamos un rebaño de ovellas, tiñamos vacas. E entonces eu vivín a maior parte da miña vida, vivina no monte. E un día baixábamos para Pontevedra, e claro, daquela distinguíanse moito a xente da ciudad da aldea, porque vestíamos distinto, elas eran máis finas, nós éramos máis daquela maneira, e entonces, como que cando chegábamos a Pontevedra, o que vivíamos nós era de ir de paseo desde Correos hasta Dolmedo, baixo os Portales, calle do Olive, de diante para atrás andábamos así. A min iso aburríame. Eu que quería era cantar e bailar, que outra cousa non me interesaba. E un día tanto me aclarou que dixen eu, andaban por ali as señoritas, metíanse ás veces con nós que nos chamaban de o que lle cadraba. E un día dixen eu, pois un día vou a facer unha que vades a ver. E baixando para baixo había un carballo, que ainda hai, moi grande, e criaba moitas bacalouras. E vai eu, subime ao carballo, collín unha bacaloura máis grande que había, que tiña uns cornos así. Metina no bolso, envolvina nun papel, nun pañuelo, que daquela non había pañuelos de papel, e collín a bacaloura, leina no couso, vime. E debaixo os soportales, cando viñeron aquelas que mirábamos que eran así máis finas, non sei, daquela maneira, pero bueno.
as máis finas que min eran. Eu agarrei, saquei a bacaloura e metiña no lombo a unha. E eu marchei e mal as outras. As miñas compañeiras, e que máis e que menos, fucheron todas, e comigo ali quedaron 2 ou 3, que as outras desapareceron, colleron por o medio de arriba, pa a calle Michelena, e alá non hubo maneira de... Bueno, ela eu non as mirei. E resulta que seguimos para baixo. Pero aquela centella tiaba no chan e non había quen lle sacara a bacaloura do lombo. E estaban uns rapaces mirando que tiñan, non sei se os que son da miña edad, por menos recordarán que colgaban os carteles de mirar as películas polo soportales abaixo. E vían ali 2 chavales mirando pas carteleras. E aquela que estaba ali coa bacaloura ou as amigas dixeron que foran aqueles rapaces. E alá non sei por onde apareceron 2 municipales. E querían tratar de inquepar os rapaces a meterse cos rapaces e dixen eu. Entón eu dei volta, señor, ai non, iso sí que non. Me cago en tal, se van a levar os rapaces ao calabozo ou á comisaría. Que lle pasa a estes rapaces naqueles tempos que o que entraba nun sitio dese salía vapoleado por todas as sitios. Hoxe entran por unha parte e salen pola outra, pero daquela non salían. E se salían cunha malleira que se cajaban no último tornillo. Entón eu che ali e di, señor municipal, están ustedes moi equivocados. Eses rapaces xa estaban aí cando eu baixei. E nos baixamos por aquí. E aquí eses rapaces non foron. Entón, de onde saleu este bacalao? Este bicho. E eses bichos voan, porque veñen voando por todos os sitios. E voan, e expóusanse indo outro día, e pousou aquí a miña veciña, pousouselle no lombo, e non pasou nada. Bueno, ali armouse un escándalo, as outras e a outra seguía patexando, señor, pero seguía coa bacaloura no lombo. Señor, non ve? Estas señoritas, o que lle pasa é que non conocen os bichos da aldea, mira que fácil é acollelos. Eu saquei o pañuelo, meto-lle a cousa debaixo dos cornos, detrás dos cornos á bacaloura, creía, e ras, tirei con ela. Empeza o municipal. Ai, é para que tirache o bicho. Señora, o que quere aquí, infección, onde o iba a meter? Que iba a fazer eu co bicho? O bicho voa e eu botei a voar. Bueno, ali armouse un zapi-zapi, que aquilo foi terrible. E estaba aquela ferrería, aqueles soportales abarrotados de xente. E despois chegaron as outras miñas amigas, os compañeiros e todo. E entre todos arreglamos o chollo, porque pero eu, cada vez que solo compoñerlle o man no lombo para sacarlle a bacaloura, eu temblaba as pernas que na miña vida me vin en semellante apuro. Mira que teño feito trastadas, pero como aquela non fixe ninguna, nin quixen saber máis nada. Ves que perdonar, pero eu xa nací un pouco trancalleira, e son bella, ainda sigo sendo trancalleira, porque ainda sigo as facendo. Me encantas, trancalleira, me encantas. Ten que tes unha bacaloura aquí atrás, espera. Fina, non estarán as señoras da bacaloura. Eu era bacaloura, ainda me doe a cabeza. Non que aquí hai carballos e van pos carballos. Ai, Bueno, que que? bo. E a ti gustouche facer a botella nesta época do ano? No outono, é a primeira vez que facémolo en outono. A verdade é que en primavera había máis luz, pero estaban así o No, caloriño, pero no outono estaban os locais con máis xente. Sí, na primavera, que se as patacas, que se hai que botar os tomates, Eso é que certo. sempre había algo, verdad? Sí. Pero agora, non sei, agora eu creo que quedo co outono, Sí, Sí. bueno, Porque é unha época que pide aí... calorciño, pide contos como así o calor ao redor dunha lareira ou algo así, non, verdad? Sí, Que opinades? Sí, sí, sí. Comendo castañas. Comendo, que ainda que logo dan uns gases que lo flipas,
Bueno, pero eses Non, gases, Pero mortifica. lonxe da lareira, non vai a ser o demonio. Claro, imagínate. ¡Ah! Bueno, pois, precisamente, o conto da seguinte finalista, Concha Peón de Ponte Sampaio, titúlase A Lareira. Forte aplauso para ela. Contos da lareira. A ver, hombre. Ah, isto para lá, isto para aquí. Espera, déxame aparcar o trancaniño. Ai, A ver, Concha, Concha está pensando, parece que vindes todos ao matadero. Xa che digo, A ver, arrimada como Jalloso. Non sei, non, así non. No, así así no, así no. no. Pero así un pouco máis elevado, sí? Cómoda? Perfecto. Tes aquí a chuleta, vale, por si acaso. Adiante. chuleta. Pero ti non eras vegano, que chuleta. Bueno, boas tardes. Eu vou a contar un conto que me contaba meu abuelo. Isto, a única cousa que vou a cambiar un pouco é que eu voulle poñer nombre á persona, porque el dicía un home, e eu vou a poñerlle o nombre, voulle chamar Simón, porque eu hai 55 anos que vivo na Ponte, pero son de Acevedo. Nací nunha casa que se chama a Casa de Simón. Entonces, porque dice que ali que viviu un home que se chamaba Simón. Ese Simón foi coas vacas pa monte, como iba moitas veces. Como no monte non hai que tornar das vacas, el sentouse nunha pedra e quedouse dormido. Entonces, cando despertou xa era noite e non encontrou as vacas. Entón dixo, xa non vou a ir á casa, total, está cerca. Vou dormir aquí na pedra outra vez e mañán a mañán levántome e vou a buscalas. E fixo así. A mañán levantouse, baixouse da pedra e cando se dispoñía a ir a buscar as vacas, saliulle unha culebra de debaixo da pedra e dixo, ei, a onde vas ti tan apurado? E dice, vou a buscar as vacas, que onte a noite non as encontrei e vou nas a buscar agora. E dice, deso nada, ti non vas a ninguna parte porque te vou a comer. E dice, ti estás bajareta, estás parva ou que? Como vas a comer? E dice, sí, vou-te a comer, porque eu estaba debaixo da pedra, estuve aguantando o teu peso toda a noite e a pouco máis mátasme. Entonces, dixo, non, comer non me podes comer, isto temos que arreglalo, temos que ir a buscar un abogado e que nos arregle isto. Entonces, dixeron, vale, pois vamos a buscar o abogado, e cando xa iban andando, encontráronse coa raposa. E a raposa dice, ai, hola, compadre, hola, comadre, e onde de los dous? E dice, pois vamos a buscar un abogado, porque mira o que me pasou, esta quéreme comer, e eu que, isto temos que arreglalo. E dice eu, buscar un abogado. Iso arreglo volo eu. Que tendes que ir a un abogado para nada. Iso arreglo volo eu. Ai, vale. A min, a ver, dicime onde está a pedra esa, vamos onde a pedra, e a ver. Entonces, chegaron onde a pedra, e dixo ya a culebra, a ver, ti métete aí debaixo da pedra e ponte como estabas. A culebra meteuse debaixo da pedra, enroscouse ben, e cando estaba ben colocada, a raposa dixolle a Simón, a ver, Simón, agora si ti arriba da pedra. E vai Simón, subiu á pedra, e cando estaba encima da pedra, a raposa de abaixo fixolle señas e dixolle, empuxa. Empujou e matou a culebra. Entonces, Simón estaballe tan agradecido. E dixo, ai, que che debo a vida, non sei como pagarche. Que agradecido che estou, non sei como pagarche. E dice, tú non te preocupes. A min con 3 ou 4 polos vos, xa está.
entonces, ai, pois ves comigo á casa e xa che dou os polos. E dice, eu non podo ir, porque se me ve a xente no medio da aldea, pégame un tiro, non dice nada. Vas ti á casa e traemos polos. Eu espero-te aquí na chan da costa e non hai ningún problema. E vai Simón e foi á casa. Cando chegou á casa, tiña 2 cans de caza vos, desos que corren, que non sei se eran algos ou algo así. Entonces meteunos nun saco, botou o saco ao lombo e marchou para onde a raposa. E a raposa así que o vai vivir con aquel saco e dixo, ostras, que banquete me vou a dar hoxe, mi madre. E cando chegou o Simón onde a raposa, pousoulle ali o saco e a raposa cheirouno e dixo, estos galiñas serán, pero cheirar, cheira macán. Entonces vai abrir o saco, salen aqueles 2 cans correndo detrás da raposa para arriba, polo monte para arriba, pola cabada de Subileira, pola reja do Jorge Jones, corre para arriba, e cando chegou a Raposeiras, e mirou para atrás, e mirou que xa non iban os cans, ai, é verdad, o Simón de abaixo dicíalle, jarra, jarra, que unha boa acción págase con unha mala, jarra. Entonces, cando chegou a Raposeiras, e mirou que os cans xa non iban, sentouse e puxose a lamber as patas e quitar as espiñas, e dice ela, ai, miñas uñas, miñas patas, neste mundo todas che son trampas. E dice o rabo, e eu que? A min non me dices nada. A ti un raio que te parta que te me viñeches enganchando aos toxos todo o tempo. José, que faz? Estou recollendo. Pero ainda non rematamos. Ainda non? Non, non ves que esta xente sente... Cámaras, que eu xa estaba recollendo e xa marchaba, Non. Pero só marchas ti, pero o resto está tranquiliño aquí. Bueno, Estamos a gusto, non? Pois quedamos outro pouco, veña. Neste sitio. Ya que non participara ninguén aquí de Salcedo, pero estamos ben agustiños, non? Pois quedamos outro pouquiño, veña. Bueno, Non hai problema ningún. non ve, a xente está... Pero ve, que unha capa de Superman aí. Iepa! Aí va! Pois levamos todo o tempo dicindo que este sitio está quentiño. Bueno, está templadiño. E que o conto da lareira... Claro, ahora colleu o frío. É o que ten. Bueno, pois, Vamos alá. como xa non estamos recollendo, seguimos outro pouquiño. Pero pouquiño. Veña, perfecto. A ver se para o ano que ven domesticamos a ese feroz e podemos volver ao teatro principal, que os asentos tamén son moi cómodos, non? A ver, aquí se está ben, pero no teatro o volver a Santa Clara. Non, lembra que dos outros. Perdón, olvidad, esquecede. Ah, xa sei. O auditorio. A final da quinta edición, flipado, quinta edición. Do Bótalle un conto no auditorio do Pazo da Cultura de Pontevedra. Tío, bueno, a ver, ali hai un problema mellor co telón que non se abre, pero... Ou que non se pecha. Na, cheo, como nas murgas. Buah, chaval. E con todos vos, María Carrera! Ah, no! Nada. Con todos vos, a última nosa finalista, Guadalupe Ferreiros. De Lérez, co conto A Tronada. Veña que tamén ten boa cla. Outra que ven pa o matadero, pero vamos a ver. Aí estás. Bueno, o teu conto é pequeno, pero aquí sabes que non falamos do tamaño, non importa. Importa a calidade ou aí a cousa esta. Boas tardes. Opa, onde A vas? todas e a todos. Aí estamos. Boas noites, boas noites. Boas noites. Sí que xa
Bueno, a ver, a miña historia xa non se, xa está pasada de moda, porque agora xa non se vai ao toxo como se iba antes. Bueno, a mellor ainda hai quen vai, pero pouco. Entón, eu odio ir ao monte, todo. Miña nai que está aquí sábeo. Pero daquela, cando era rapaza, non... Pois había que ir, claro. Ainda que xa a chover, como me pasou a min aquel día. Isto, ao ter vacas, sabedes que había que estrumar as vacas e facelo abono para botar as veigas do millo, o que fora. Entón un día levaba un inverno así, chove, como eran antes, e ainda está sendo este. E facíanos falta, tiñamos as vacas na lama. Entón miña nai, como, claro, ela ordenaba de ir ao monte, había que ir, pero daquela era necesario. Entón, despois de comer, empezou a berrar o trono. E dixen eu, ir ao toxo, vamos a pillar unha molladura de carajo. Bueno, pero tuvemos que ir, voltamos igual. A boas horas miña nai non iba ao toxo. Marchamos, eu tiña un rapaz, bueno, ainda o teño, que pasa que agora xa é maior. Teña por aí 5 ou 6 anos. Fomos ao toxo a hacer ponzóns, por cierto, e tronaba cada vez máis. Nós co carro e coas vacas po monte, empezou a chover, e o trono cada vez máis, bueno, ao chegar alá, xa íbamos mollados, claro, metémonos debaixo do carro, para podernos abrigar un pouco. Sí. Debaixo do carro non nos mollamos máis, porque o carro era de madeira, tiña rendixos. Entonces, bueno, nós co rapaz, mima, que vamos a facer? Non sei se foi idea miña ou de miña nai, pero ocorriusenos que había unha casa cerca, dunha muller que se chamaba Lola, xa non existe. Baixamos pola ladeira do monte e fomos á casa dela. E ali a muller acolleunos de maravilla, bueno. E tiña un rapaz, ela, máis grande como eu, pero ela arranxoulle unha roupa po meu fillo, arranxoulle acórdome, un pantalón aí todo floxo, todo, porque o rapaz era máis grande, e tiña a lareira encendida, e puxo a roupa a secar. Claro, non secou, pero bueno, a intención era boa. O caso que puxome o rapaz seco, con roupa seca, e nós, pois non sei canto toxo levamos, xa non me acordo, para casa pouco pudemos levar, da maneira que... Porque daquela apañábase coa ixada, non era levar a desbrozadora. Coa ixada, mira, as dúas. Bueno, eran 2 vacas, imagina. Entonces, acabamos, bueno, cando acordamos en marchar para casa, fomos buscar o meniño. Viña vestido daquela maneira, pero ben seco, porque a tronada pasou, claro. Despois de que nos mollou, a tronada pasou. E marchamos para casa, e depois outro día, como íbamos con frecuencia, a toxeira ahora está, sabe Dios, un toxo que se paña como toserra, seguro. Pero daquela estaba lambido. E tuvemos que traerlle a roupa á muller quedamos agradecidísimos, mimad. E seguimos indo, bueno, se vou a contar anécdotas do monte, moitísimas. Dicían que o monte era sanísimo, o aire do monte, que era moi sano, e outro día que levábamos o rapaz, facía sol, puxémolo a dormir a siesta no monte, un cacho dunha manta que levamos, porque xa era así a cousas, era a tarde, o rapaz tiña que dormir un pouco. Cando chegamos de volta á casa, tuven que marchar a urgencias con el. O aire dos pinos fíxolle tanto daño que se puxo a morrer, pero mal,
Desde aquela nunca máis. Despois quedaba con unha veciña, alá, lle daban de comer, quedaba lá. E, bueno, ben, esta era a miña historia, a da tronada. Teño máis, pero, bueno, Pavano, pavano, poano, pavano. poano, sí, bueno, como? Moi ben, graciñas. Moitas grazas, benvidos e benvidas á final da cuarta edición de Bótalle un conto no ano 2025. Para o ano? Non vou dicir a palabra. Entón, neste momento temos que presentar o noso xurado, que tan maravillosamente estivo atento, estiveron tomando apuntes que vimos nos, estaban facendo así pasatempos, crucigramas, ou estaban tomando notas? Ahora están facendo como a xente das parroquias. Está este. Quen Non era o miren para 9? arriba. Quen era o 9? No, 9 non hai. Non hai. O 9, de feito, vamos a aproveitar, porque hubo xente que sí que veo aquí da súa parroquia, foi Teresa García, tiñamos outra persoa, pero cousas da gripe, cousas do directo, cousas dos mocos así, e non pudo asistir. Entón, que saibades que tiñamos unha persoa máis, pero neste caso non pudo ser. Por culpa daquel xurado foi. Entón, queremos agradecer... Mira que se nos está despelotando. Que non saides aquí, Queremos agradecer a Xacobe Tareixa de Pavís Pavós, vais aquí que de polo Correo do Vento, que foron os que estiveron vendo as vosas grabacións durante un tempiño, ¿no? E logo queremos tamén presentarvos a Andrea Baller e a Raquel Queizás que veñen hoxe a facer aquí a valoración do riguroso directo no que contáchedes, vale? Entón, un aplauso enorme para eles. E agora, dende aquí, queremos facer unha pequena homenaxe a Charlie, que, bueno, este ano decidiu vervos e rirse de vos dende outro lado. Un aplauso. Charlie empezou con nos dende o primeiro ano e nada, simplemente este momentiño, vale? Pero agora, se alguén fixo isto verdade, foi os 54 participantes que vamos a ter aquí unha mínima mostra mentras o meu compi levase o xurado a deliberar, ou queredes ver isto vos tamén? Queredes ver o cachiño? Queren ver un poquinho, veña, deixámolo. Veña. Adiante vídeo! Uá, chaval! Que profesional isto, non? Ahora mismo, vale. Ah, espera, un momento. Corta, pausa. Ah, qué detalle más bueno. E con lingua de signos, vedes, non? Unha pequeniña mostra. Pero así... Ai. Ai, mi madriña. Que non me saques? Teñen tanto conto que non lles apetece falar. É así. Esa figura da Virxe María, que estaba ali, e parece ser que funcionaba. Vámonos a deixar de contos e ir á realidade. A ver, veña. Adiante. Bárbaro. Mira o que me fixe miña nada para a noite de bodas. E pedir favores a figura da Virxe María, que estaba ali, e parece ser que funcionaba. Pentou todo o mundo ali debaixo dos portales ali onde estaba a moda. Así lle preguntáramos ao señor Manuel, era o vitiño de enfrente. E iba andando, pasou por lado dunha iglesia, estaba o cura na porta. Uns xoguetiños pa saltar por riba deles, así de cores. Se chover era igual, estábamos enfermos tamén. O rapaz xa pasaba de 20 anos, nin iba ás mozas, ali metidiño na casa e tal. Escoita ben cacomba, reselada vida miña. Quixera que me dixera si estás comprometida. E resulta que iban charlando, andando e tal, e miraron unha...
E ahora sí, mentras o xurado delibera, queremos que recibades con outro caluroso aplauso, que ele estaba nervioso xa tamén de esperar aquí tanto tempo, a Marcelo do Bode e o seu compañeiro guitarrista Movilla. Non sei onde estaba isto. A cadeira. Vai todo ben? Perfecto. Moi boa tarde a todos, a todas e a todes. Eu sou Marcelo Bode de Víctor Movilla. Estamos encantados aquí de estar hoxe nesta gran final, porque a nosa música tamén é así como os contos. A música é como contar contos todos xuntos e disfrutar dela e desta enerxía. Entonces, hoxe decidimos traer un repertorio tabernario para que cantes con nós, tedes aí as letras, e comezamos con un gran tema da nosa terra, que é a Folia de Betanzos. Preparados? Preparadas? O primeiro do amor son os bicos, o segundo beliscos pequenos, o terceiro ben achegadiño e o remate son os nenos. Como di? Ben achegadiños e o remate son os nenos. Arroz con chícharos, patacas novas, repolo de Betanzos, máis cebolas, máis cebolas, máis cebolas, arroz con chícharos, patacas novas. Se o che mozo che pide aquel conto e por el che fai un xuramento, non llo deas, nena, non llo deas, que o xurar leva cho vento. Non llo deas, nena, non llo deas, que o xurar leva o vento. A ver, ben forte. Arroz con chícharos, patacas novas, repolo de Betanzos, máis cebolas, máis cebolas, máis cebolas, arroz con chícharos, patacas novas, arroz con chícharos, patacas novas, repolo de Betanzos, máis cebolas, máis cebolas, máis cebolas, arroz con chícharos, patacas novas. O primeiro do amor son os bicos, o segundo beliscos pequenos, o terceiro ben achejadiños e o remate son os nenos. O terceiro ben achejadiño e o remate son os nenos. Arroz con chícharos, patacas novas, repolo de Betanzos, máis cebolas, máis cebolas, máis cebolas, arroz
patacas novas, arroz con chícharos, patacas novas, bolo de Betanzos, máis cebolas, máis cebolas, máis cebolas, arroz con chícharos, patacas novas. Moi ben este contiño, primeiro, sí? Estamos afinando todos, todas. Seguimos co verde gallo, vale? Para quitar as penas. A ver esas palmas. As penas do verde gallo son verdes e amarelas. Non me toques e non callo, non me rompa las anelas. O do verde gallo do ras tras tras, quero meu amor, quero meu rapaz. O do verde gallo do rus trus trus, quero meu amor, quero meu Jesús. Como di? Vai tú, vai ela. Vai tú, vai ela. E do meu gosto e da miña viña, e da madeira máis fina da raiz do corazón. E do meu gosto e da miña opinión, e da madeira máis fina da raiz do corazón. E a nubia, e anca a nubia non chove, o meu amor está malo, aunque está malo non morre. O señora Ana, señora María, o seu galo canta e o meu asubía. O señora Ana, o seu galo é unha lacadiña na cara do meu. Vai tú, vai ela. Vai tú, vai ela. Vai tú, vai ela. Vai tú, vai ela. E do meu gosto e da miña opinión, e da madeira máis fina da raiz do corazón. Como di? E do meu gosto e da miña opinión, e da madeira máis fina da raiz do corazón. Meu cañonciño, todos te chaman pequeno, a min me pareces grande, co cariño que che teño. O verde gallo do ras tras tras, quero meu amor, quero meu rapaz. O do verde gallo do trus trus trus, quero meu amor, quero meu Jesús. Vai tú, vai ela. Vai tú, vai ela. Vai tú, vai ela. Ahí vamos. Vai tú, vai ela. E do meu gosto e da miña opinión, e da madeira máis fina da raiz do corazón. E do meu gosto e da miña opinión, e da madeira máis fina da raiz do corazón. As penas do verde gallo non me rompa las canelas. O do verde gallo do ras tras tras, quero meu amor, quero meu rapaz. O do verde gallo do trus trus trus, quero meu amor, quero meu Jesús. Vai tú, vai ela. Vai tú, vai ela. Vai tú, vai ela.
vai ela. E do meu gosto e da miña opinión, e da madeira máis fina da raíz do corazón. E do meu gosto e da miña opinión, e da madeira máis fina da raíz do corazón. ¿Qué tal? ¿Cómo vades? Sí. Sí me gusta. Eu lembro moito tamén dos contos que contaba meu avó, que chamaban o morrón por algo. Porque tiña uns coloretes así, se sabedes por qué. Polo viño. E os domingos me levaba con eles iban a tomar o viño pasas, o parvadas. E sempre comezaban cun conto. Sempre comezaban cos contos. Algúns máis verdes e outros máis morados, pero sempre con contos. E sempre cantaban este tema que facía moita gracia a eles, cara, chamase da risa, coas de as da la de arriba cando van cojando, espetan a vara e bailan o tango, e bailan o tango e maila a muñeira, as da la de arriba non. Carballeira de Tenorio, eina de mandar cortare, cando vou pa Pontevedra, tírame a vista do mare, tírame a vista do mare, ai alelo, ai alalo. Hasta la de arriba cando van cojando, espetan a vara e bailan o tango. Como di? Sotelo, mal rario de Dios lo mate, non quere tocar la jaita, sen que lle den chiculate, sen que lle den chiculate, ay alelo, ay alalo. Despois decía un pouco así que era, as da la de arriba cando van cojando, espetan a vara e bailan o tango, e bailan o tango e maila a muñeira, as da la de arriba non hai que nas vera. As de la de arriba, correlas, correlas, que as de la de abaixo xa se corren elas, xa se corren elas, xa se corren todas. As de la de arriba, correlas a todas. Cando saín de Sotelo, os meus ollos eran fontes. Adeus, monte de Sotelo, adeus. Adeus, Sotelo de Montes, ay alelo, ay alalo. Hasta la de arriba cando van cojando, espetan a vara e bailan o tango, e bailan o tango e baila a muñeira. Hasta la de arriba non hai que nas queira. Hasta la de arriba cando van cojando, espetan a vara e bailan o tango, e bailan o tango e baila a muñeira. Hasta la de arriba non hai que nas queira. Hasta la de arriba cando van cojando, espetan a vara e bailan o tango, e bailan o tango e baila a muñeira. Hasta la de arriba non hai que nas queira.
Carballeira derramada naquela carballeiriña, perdín a miña navalla, perdín a miña navalla. Ai, alelo, ai, alalo. Y ahora para arriba, vamos. Hasta la de arriba cando van cojando, espetan a vara e bailan o tango, e bailan o tango e baila muñeira. Hasta la de arriba non hai que nasqueira. Hasta la de arriba cando van cojando, espetan a vara e bailan o tango, e bailan o tango e baila muñeira. Hasta la de arriba non hai que nasqueira. Hasta la de arriba cando van cojando, espetan a vara e bailan o tango, e bailan o tango e baila muñeira. Hasta la de arriba. Non hai que nasqueira. Obrigado. Que guai que cantades con nós, que maravilla. Bueno, como vedes, nós facemos así as nosas propias versións, porque nos gusta ser da nosa época. As épocas pasadas a veces foron tristes. Vamos co Pousa. Señor. Forte aplauso para Víctor Movilla, que é un grandísimo guitarrista. Ainda que mezcle jotas comunidas e con rumbas. A ver esas palmas. Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento, vin polo aire. Fun a taberna do meu compadre, fun polo vento, vin polo aire. É como cousa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. É como cousa de encantamento, fun polo aire, vin polo vento. Como di? E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. E pousa, pousa, siña, e non me toques naquela cousiña. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. E pousa, pousa, siña, e non me toques naquela cousiña. Murmuraban as miñas veciñas que eu andaba co crejo nas viñas. Murmuraban as miñas veciñas que eu andaba co crejo nas... Eso é un conto, Iso é verdade, eu non o nego que eu andiven as voltas co crejo. Iso é verdade, eu non o nego que eu andiven as voltas co crejo. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. E pousa, pousa, siña, e non me toques naquela cousiña. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. E pousa, pousa, siña, e non me toques naquela cousiña. Cando me case xa teño un jalo, xa miña nai non me ten que dalo. Cando me case xa teño un jalo, xa miña nai non me ten que dalo. Cando me case xa teño un polo, xa miña nai non me ten que dar todo. Cando me case xa teño un polo, xa miña nai non me ten que dar todo. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. E pousa, pousa, siña, e non me toques naquela cousiña. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. E pousa, pousa, siña, e non me toques naquela cousiña. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. E pousa, pousa, siña, e non me toques naquela cousiña. E pousa, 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 e non me toques naquela cousa. E pousa, pousa, pousa.
E pousa, e non me toques naquela cousa. E pousa, siña, e non me toques naquela cousiña. Bueno, vamos con un tema que se chama Romaxe da Nosa Señora da Barca, que me imagino que vos non coñecedes tanto. É un poema de Lorca que fixo pa Galiza. Bueno, que es que hai moitos debates, pero se axudou de moita xente e escribiu un galego. E eu musiquei este poema, e como os outros 5, para varias cousas. E este é algo que me enche moito o corazón, porque me encanta ese sitio, que é a Virxen da Barca, non sei se estuvestes algunha vez. E fixo unha emotivísima letra dedicada a ela, entonces vamos a dedicarlla a toda a xente do mar. Ten que baixar a planeta Terra. Darlle unhas palmas. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. A Virxen era pequena e a súa coroa de prata, marelos os 4 bois que no seu carro a levaba, bombas de vidro traían a choiva pola montana, mortos e mortas de néboa polas congostras chegaba. Como di? Mortos e mortas de néboa polas congostras chegaban. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Virxen, deixa a tua cariña nos 12 ollos das vacas, eleva sobre o teu manto as flores da mortallada. Pola testa de Galiza xa vai saíando a alba. A Virxen mira pro mar dende a porta da súa casa. Como di? A Virxen mira pro mar dende a porta da súa casa. Ai, ruada, as palmas, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada,
ruada da Virxen pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Forte! Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Ai, ruada, ruada, ruada da Virxen pequena e a súa barca. Moitas grazas. As miñas cousiñas, que está debaixo, xusto. Esta sabémola todas, eu creo, non? Sí? Sempre meto a Lorca porque, bueno, tamén reivindicamos que Lorca sexa algún día letras galegas no noso país. Como gran escritor que e contaba contos e facía de todo este home. Vamos alá. Teño unha galiña branca que me veu de Redondela. De onde? Teño unha galiña branca que me veu de Redondela. Da miña comadre o jalo, da miña comadre o jalo. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. De ver o meu liño que me dá pola cintura. Veño de ver o meu liño que me dá pola cintura. Non sei se liño se erva, non sei se liño se erva, bajaña non ten ninguna. Ai la la, esas palmas, ai la la, ai la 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 la. Ai la la, ai la la. Ay la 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 la. Unha pera, dúas peras, non tiña máis la pereira. Unha pera, dúas peras, non tiña máis la pereira. Unha era para o sastre, unha era para o sastre e outra para a costureira. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Ai la la, ai la la. Ay la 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 la. Ya la la, ay la la, ay la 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 la. Esta non está, pero vamos a cantala. Agora que nos juntamos os da baixo e os da arriba. A ver vos. Agora que nos juntamos os da baixo e os da arriba. E agora que nos juntamos, viva a nosa compañía. Ai la la, ai la la,
ay la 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 la, ay la la, ay la la, ay la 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 la, ay la la, ay la la, ay la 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 la, ay la la, ay la la, ay la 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 la. Moitas grazas, obrigado. Si damos a volta a folla, como ese magnífico libro de Rosalía de Castro, Follas Novas, temos o Sacristán de Coimbra. Que esto aquí hay que sacar yo... O San Cristán de Coimbra facía de mil diabluras. O San Cristán de Coimbra facía de mil diabluras. Mollaba pan en aceite, deixaba santos a escuras. Mollaba pan en aceite, deixaba santos a escuras. O mar tamén ten amores, o mar tamén ten mulleres. O mar tamén ten amores, o mar tamén ten mulleres. Está casado coa area, dalle bicos cantos quere. Está casado coa area, dalle bicos cantos quere. E bate fado, e bate ben, tiene la causa do meu desdén. E bate fado, e bate ben, tiene la causa do meu desdén. Eu quixera ser merliño e telo pico encarnado. Eu quixera ser merliño e telo pico encarnado, para facer o meu niño no teu cabelo dourado. Para facer o meu niño no teu cabelo dourado. Arriba, e bate fado, e bate ben, tiene la causa do meu desdén. E bate fado, e bate ben, tiene la causa do meu desdén. Tirei unha laranxiña no medio de Portugal. Tirei unha laranxiña no medio de Portugal. E a quen lle foi a bater a filla dun xeneral. E a quen lle foi a bater a filla dun xeneral. E bate fado, e bate ben, tiene la causa do meu desdén. E bate fado, e bate ben, tiene la causa do meu desdén. E bate fado, e bate ben, tiene la causa do meu desdén. E bate fado, e bate ben, tiene la causa do meu desdén. Miña nai xa non me deixa levar o leite a Coimbra. Miña nai xa non me deixa levar o leite a Coimbra, porque dicen os rapaces que leiteiriña tan linda. Porque dicen os rapaces que leiteiriña tan linda. E bate fado, e bate ben, tiene la causa do meu desdén. E bate fado, e bate ben, esa mar é la causa do meu desdén. E bate fado, e bate ben, tiene la causa do meu desdén. E bate fado, e bate ben, tiene la causa do meu desdén. E bate fado, e bate ben, tiene la causa do meu desdén. E bate fado, e bate ben, tiene la causa
do meu desdén. Nos están cortando. Bueno, están cortando aquí porque xa se chegou o xurado. Entonces, seguimos ou non? Agora que? A ver, que queda? Quedan 3. Quedan 3. Solo Moreno. Acá. Que? Escoitase así As trípigles. As vísceras. Escoitanse as vísceras. Tedes fame xa? Si cantando se enche a alma e o estómago e todo. Se saliva, se vai salivando, se vai salivando. Veña, va, que solo quedan 3. A Carolina, ¿no? Pero, bueno, vos sabedes que a Carolina non é un tema galego. Bótalle un conto. É dun jaiteiro de Sanabria, que, bueno, Sanabria é máis gallego que outra cousa, pero que lle vamos a decir? E se fixo super famoso e popularizou por toda a Península Ibérica este tema. Nos, como bons gallegos, é noso. E, bueno, pois eu fago a versión deste gallego de Sanabria. E entón ten así unhas peculiaridades que vades a ver agora. A saia da Carolina ten un lagarto pintado. Cando Carolina baila, o lagarto dalle o rabo. Como di? Bailache Carolina, baile, sí señor. Dime con quen bailache, baile con meu amor. Baile con meu amor, baile con meu amor. Bailache Carolina, baile, sí señor. A Carolina é unha tola que todo fai do revés. Vístese pola cabeza e vístese polos pés. Bailache Carolina, baile no cuartel. Dime con quen bailache, baile co coronel. Baile co coronel, baile co coronel. Bailache Carolina, baile no cuartel. O señor cura non baila porque ten unha coroa. Baile, señor cura, baile, que Dios todo yo perdoa. Bailache Carolina, baile, dime con quen bailache. Baile con meu sosé, baile con meu sosé, baile con meu sosé. Bailache Carolina, baile a você. Curro de Carolina non entra carro pechado, mas entra Carolina co seu cocho polo rabo. Bailache Carolina, dime con quen bailache. Baile con meu amor, baile con meu amor. Bailache Carolina, co teu amor Carolina. Non volvas a bailar porque te levantas saia. Moi mala de baixar, moi mala de baixar, moi mala de baixar. Co teu amor Carolina, non volvas a bailar. A bailar. A saia da Carolina ten
ven un lagarto pintado. Obrigado, moitas grazas. Terminamos con el Moreno, entón. Vamos a ver, que pena que non cantemos o Jalo canta, non? E a Jaliña chora. Pero aquí que parece que me están facendo así. No, é verdad. Non hai conto. Non hai problema. Non hai problema, canta como Jalo. Cantamos o Jalo canta. Onde está Mar por aí? Bueno, está aí. Última. José, me ves? Me están... Vale, pois entonces vamos a cantar o Moreno, que é un tema meu. Sí, que é un tema meu. E, bueno, un tema que lle dedico a todos os morenos, porque non me gustan rubios, pero... que queres que vos dixa? Que vos dixo que o país, que hai cousas que están do revés, inda, e que cantar en jalego non pode ser un conto a día de hoxe, e nin que sea sorprendentísimo cantar en galego, é como, cantan en galego. Debe ser a cousa máis normal do mundo. Falar aos nenos en galego debería ser a cousa máis normal do mundo. Ter unha lingua propia é a cousa máis normal do mundo, sobre todo porque ten moita identidade e moita cultura. E tamén quererse, amarse, cada un con quen queira, tampouco debería ser un conto, porque debe ser libre cada un de facer co seu corpo, co súa alma, co súa mente e co seu corazón o que queira. A esas palmiñas. Moreno, por ti moreno, o mar me botaría, pero por outro moreno na miña casa estaría. Pero por outro moreno na miña casa estaría. Andas de riba para baixo como a folla da silveira. Andas de arriba para baixo e non topas quen te queira. Andas de arriba para baixo e non topas quen te queira. Arriba! Ai, ai, moreno, por ti moreno, o mar me botaría, pero por outro moreno na miña casa estaría. Pero por outro moreno na miña casa estaría. Pero falta unha cousa, falta xente bailando. A ver, por favor, arriba, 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 arriba. Aí estamos, un forte aplauso. Por Dios, é que música sin baile é como un día sin pan. Veña, veña, outra parella, va. Que compuxen para bailar, Aí estamos. Moreno, por ti moreno, o mar me botaría, pero por outro moreno na miña casa estaría. Pero por outro moreno na miña casa estaría. Esta noite dirá lá, motero, non teñas medo, deixame a porta trancada cunha palla de centeo. Deixame a porta trancada cunha palla de centeo. Ai, ai, moreno, as palmas, por ti moreno, o mar me botaría, pero por outro moreno na miña casa estaría. Pero por outro moreno na miña casa estaría. Miña virxen da peña, non te veño a pedir pan, veño te pedir un home que sepaba relochar. Veño te pedir un home que sepaba relochangue. Ai, ai, moreno, arriba, por ti moreno, como di?
o mar me botaría esas palmas ben forte, pero por outro moreno na miña casa estaría. Pero por outro moreno na miña casa estaría. Ai, ai, moreno, por ti moreno o mar me botaría, pero por outro moreno na miña casa estaría. Pero por outro moreno na miña casa estaría. Pero por outro moreno na miña casa estaría. Moitas grazas. Grazas ao Concello por convidarnos a estar con vos hoxe, que foi unha tarde maravillosa de contos. Non deixedes de contear os cartos cando veades pa casa. Jardadeos ben no colchón, como facían as vellas, porque os bancos nos rouban todo o rato. Entón, hai que volver de antes, hai que volver de antes. Eu xa matei 13 polos a semana pasada. Gracias a todos. Víctor Movilla, Marcelo Bode, Tabernarios, cando que irades, estamos pa vos. Genial, chaval. Que están dicindo? Que me dé auga aguardente ou que pasaba? Un licor café ou algo, non? Queríamos agora. Entraba millor, non? Pois chegou o gran momento, señoras e señores, ainda non marchedes, esperamos un pouquiño máis. Inda é cedo, inda é hoxe, non hai problema. Entón, o primeiro é volver a darlle un agaremos aplauso ao noso xurado, pedíndose a súa presencia no escenario para que vexan as caras da xente que realmente votou. Que saiban que nós non tivemos que ver, que logo a nos espera a nosa salida. Por aquí, por favor. Que tal? Moi ben. Ti? Estupendamente. Así da gusto. Esta xente tamén. Non marches, no, vai a cambiar de sitio. Está pilleite, Onde vas? Vas ao baño? Vai, podes. Pero ven pronto, Moi ben, míralos. Estos son eles. Que ano tras ano saben a dificultade que poñerse aquí. Ano tras ano para eles tamén é unha dificultade ter que valorar a xente. Acaban de decirme así polo pinganillo, falarome por este oído, que agradecer de verdad moitísimo a participación, pero sobre todo agradecer que realmente se contaran contos, que se contaran esas historias. Entón, noraboa para todos os finalistas. Estivo moi reñido, 12, hubo xente de un punto arriba, un punto abaixo. Sí. Entón, nada, agradecerlles a súa presencia cun agasallo que damos así sempre, xa sabedes, porque vos vemos así un pouco... No, porque a vos non vos dimos a lata. Non, lata dimos esas rapazas de memoria. E ben que o merecen. Vamos a empezar de aquí para lá, un detalliño. Mira, me lles quedar ahora en Nadal con estas cousas, Aí estamos. Lambonadas. Home, non. Pizzas. Moi ben, pois nada, grazas. Esperamos poder contar con vos para o ano que ven. Chao, moitísimas grazas. E agora sí que pedimos no escenario a presencia de todos os finalistas liberados de cousas. Empezando polo señor Juan José Esperón. Seguimos por a ver se Mosei, Rosa. Moi ben. Ángeles. Vamos allá, Josefa, levántade. Felicitas tamén, Concha tamén. Deixaba calor na silla. Ya queda aí.
Te gustaría poñerte... Ai, se los che dais a mí, non teño problema. Vale, moi ben. Pois nada, para que non te sintas así tampouco de ser o... Aí está, sí. Para que non te sintas ti tamén tan soño, vamos a pedir tamén a presencia no escenario do noso concelleiro de Normalización Lingüística. Demetrio, por favor. Quieto, quieto que este novo. E iba a recibir por ali. A ver, e o alcalde ven máis resqueante iría por aí, pero Demetrio tamén o de mocidade, non ves como subiu por aí? Que pasada. Entón, nervios. Ahora xa a tomar vento, iso. Estamos todos liberados xa. Ahora que é o momento dos premios. Vale. Pois mirade, como ben dixo antes Esperón, o importante é participar, entón, simplemente por participar, imos a darvos un agasallo, xa solo por participar, Veña, vamos a facer un xogo. Eu che da ti e vais pasando, así? Claro, porque así facemos. Vai pasando, porque así pensas que vas quedar con él, pero non é certo. Moi ben, moi ben. A Demetrio non, que ves que quede aí. Non, a ver se vai a empezar e damos outra volta. Non. E agora un para ti. Vale. E non... Feli, por favor. Aí vai. Mimas, a rompen. Están vivos estes libros, E agora, que en casa vexo moito de a ruleta da fortuna. Que? Está vivo tamén como os libros. Andaba caloura por aí. Pois, este momento tamén quise facelo, o de dar un sobre no concurso. Dar sobres así no concurso solo, Entón, as nosas rapazas de memoria demos esa lata e a vos damos a chapa. Entón, colle de aí, son así, aleatoriamente, por favor, podes ir pasando, a ver... A de chocolate, no. Calea que ten o saltón, Eso tamén, outra para ti, moi ben, seguimos. Non o tires, mulleriña, que vale. Ai, carai, onde vai? Onde se? Aquí. Non temos uñas. E sobranos este porque era por ese final, Teresa... Nunca collo sobres, Mar. Non. Minda que sexa para darte a chapa. Que boa xente, Vou outra vez para lá. Perdoade, Es que despois de tanto tempo aquí, queremos que vayan con cousas, por si non gañan, sabes? O sea, sí. Xa quedou limpísimo Pois isto xa está. Cuidado cos zapatos, Entón, vamos a repartir os diplomas de finalistas. Solo finalistas, ainda non son os premiados, Finalistas, a ver se sabes quen son. Este é difícil, A ver. Juan José Esperón, a ver, quen é? Por aquí. Pode ser. Guadalupe Ferreirós Bugallo. Que levanta a man. Concha Peón Soto. Hombre, por favor. Josefina Justo Veiga. A pesar de decir, José. Dámolo sin marco por si o mellor queres simplemente poner o paspartú, ese non sabíamos, entón dámolo en papel, non vamos a fastidiar aí. Cartulina. Ah, sí, cartulina. Ángeles Harpiai. Témola preto. Parece vasca, Harpiai. Rosa de la Iglesia Filgueira. Todo queda embora. Esperanza Bugallo Porto. Aí tenías que facer un Esperanza. bien ou algo así, non? Felicitas de la Iglesia Filgueira. Pavora tamén. Xa ten todo o mundo, non? Van a encher a parroquia de Moi de ben. diplomas. Falta o sobre co cheque. O sobre co cheque vai a ter a mi compañero aí tamén na man. Pero queremos recordar unha cousa, mirade. Os premios que damos neste... Quieto que xa sei, non podes pisar blanco, má, dixeronme. Os premios que temos neste concurso son premios de papar. Son ceas para 2 persoas. Como vedes? Pois podedes creer que hai xente da edición número 2 que aínda non foi a gastalo? Como? Non comas, non foron. Non comí, non. Non foron. Entón, iso sí que é pecado. Pedimos, por favor, que... No irado da leña non fon porque non gañou. Pero da igual, porque os outros dixeronme que non foron. Os de irado da leña sí que foron, que esos pregunto eu. Señor Esperón, o ano que ven un puesto de rosquillas aí fora. Moi ben, pois agora vamos a dar os premios das 2 ceas. Perdón. Non.
Sí. E Non, como home, luego- chámanos a José máis a min, tampouco. Ai, xa estamos, meu pobre. Que malo debe pasar, unha aperta, tío. Que malo debe pasar. Que fagamiña pasan en Cerponzóns, Ai, arre. Non, home, non. Vos sempre dicimos, si tedes problema, chamádenos a nós, que podemos ir, Que buscamos solucións. Sí, claro, iso. Entón, todos os premiados, que non van a ser o primeiro, van a ser o segundo premio. É difícil de entender, porque eu son de letras e estou explicando isto que é matemáticas. É dicir, vamos a repartir 3 premios, pero todos van a ser o segundo. Para non dicir de cuarto, tal, que non, queda así feo, non. De terceiro, tal. Non, todos segundos. Un segundo moi compartido. Mira que ben quedou iso. Sí? Pois acabo de pensalo, non o tiña traído de casa. Espectacular. Es que a veces... Entón, segundo premio. Cal será a hora dos 3? Sobre, que non caiga, quero dicir, cunha cena para 2 persoas no restaurante Tábula Rasa para Josefa Justo Veiga. Ole! Aí tes o premio. A ver, unha foto po fotógrafo. Unha foto. Unha fotiño aí co premio. Mima para levar a todos os de Marcón agora. O outro segundo. Outro segundo premio. Non sei se darle outro. O outro segundo. Quero dicir, porque este é o restaurante no que non foron inda a gañar o de fai 2 anos. Pois o millor pode invitar a 4. Para Juan José Esperón Recarey. Vai a gastalo, Sei que se va, verdad? Pero ahora está de modo Barolo. Seguimos co segundo premio, último segundo premio, para Felicitas de la Iglesia Filgueira, de Cerponzón. Débora. Ai, va, era por si estaba atenta. Débora, perdóname, Pío Bora. E a nosa flamante primeira gañadora da 4ª edición do Bótalle un Conto 2025, que como premio ten unha cea para 2 persoas no Eirado da Leña, Estrela Michelin da nosa cidade. Que presión o dos móviles enfocando aquí. Non riades que se torcen. Non, non. E ahora estou vendo máis os de Instagram, son os que están así, de pé, e os outros son os que están así. Vale, pois vai para Concha Peón Soto! Noraboa, Concha, primeiro premio do Bótalle un Conto e querías perdértelo, que casi non ves, dame unha aperta. Aí tes o xefe. Estamos. Moi ben. Dis algunhas palabras, queres decir algo, tes aí o micro. Con atril, xinga. Veña. Pois... Que o xefe, co que ponlle o son, que o que... Pois moi brevemente, moitas grazas a todos e a todas por estardes aquí. Moitísimas grazas ao xurado, moitísimas grazas a Marcelo e a Víctor porque nos deron un concerto extraordinario e, sobre todo, moitísimas grazas aos 54 participantes, aos 8 finalistas, ás 7 finalistas e ao finalista, e as gañadoras deste premio, porque eu creo que foi un traballo moi difícil o que tivo o xurado esta noite, pero efectivamente seguro que
as premiadas pois merecían igual que todos os demais. Nada máis, porque aquí a quen viñemos foi a aplaudilas a elas, así que outro aplauso máis para elas para que nos poidamos marchar. Pois nada, temos dúas escobas, un escobón, unha fregona... Non rematou. Ai, para todos, ai! Mira que rápido marchan. Pero temos un pincho ahora con tortillas, non queredes? Sí, o bocata, aí, Ai, aí para ahora. eso sí. Pero os Vai de o Marcón bocata. no, que os de Marcón veñen de comer. Ah, Se non queda. ben. Moitas gracias, Efe. Felices festas. Igualmente. Noraboa. Iso sí, A felices todas festas por para todo o mundo. participar. Igualmente.